Boa tarde. Reanudamos a sesión. Continuamos coas mocións. Neste caso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Secundino Fernández, sobre as políticas de goberno galego relativas á promoción da incorporación da mocidade ao agro e á xestión das axudas convocadas para estes obxectivos. Non se presentaron emendas. Para formular a moción ten a palabra o señor Fernández Fernández. Presidente, señorías, no pleno pasado, no debate coa conselleira de Medio Rural, demandeille que explicara e que aclarara a neglixente e continuada actuación referida ás axudas para a incorporación de mozas e mozos ao agro, para novos agricultores e agricultoras e os plans de mellora. É dicir, para que explicara as axudas máis importantes que manexa a Consellería do Medio Rural para favorecer a remuda xeracional e axudar a mellorar as explotacións máis dinámicas e con gañas de progresar. Señorías, non estamos ante unhas simples axudas, son as axudas por excelencia da Consellería. Podemos consideralas dende sempre como os programas estrela para o sector agrario galego. Son axudas cunha forte tradición que levan en vigor decenas de anos e que levan consigo unha forte connotación de defensa do sector agrario galego. E, por outra banda, representan unha inyección económica vital, non só para potenciar o sector agrogandeiro galego, senón tamén o rural no seu conxunto. Traen, polo tanto, un importante impacto económico e comercial nas empresas e nos comercios radicados nas vilas, nas cabeceras de comarca, pola inversión que xeran. Este impacto económico é moi importante para os solicitantes, pero tamén para o medio rural, para as pequenas e medianas empresas de construción dos concellos rurais, os negocios relacionados cos materiais, os establecementos de venta de maquinarias, de venda de equipamentos gandeiros, gabinetes técnicos. Cada posto de traballo no sector agrario xera moito ao seu redor. Multiplica os empregos indirectos. Estas axudas levan consigo esa importante inversión tan necesaria no rural e que xera moita actividade económica. Unha inversión que queda totalmente paralizada se a axuda non se aproba. En resumo, señorías, a denegación da axuda de mellora, de incorporación de mozos ou mozas, de novas altas agrarias, significa un golpe moi grande para todo o medio rural. Primeiramente, lóxicamente, para esas mulleres e homes que puxeron todas as súas gañas, todas as súas ilusións neste obxectivo. E, en segundo lugar, tamén significa un golpe importante, como ben dixen, para o tecido económico e comercial do medio rural. Señorías, as preguntas formuladas á señora Gómez foron moi concretas e moi concisas, pois as respostas foron decepcionantes ou, máis ben, non existiron. Dende o BNG falamos de melloras nas explotacións, de mozos e mozas, de remuda xeracional, con datos oficiais obxectivos. E a conselleira, dende unha realidade pepeira, alternativa, fantasiosa, falounos da increíble xestión que fan na Consellería do Medio Rural destas infinitas axudas, da admiración que senten pola magnífica xestión da Consellería en todo o Estado español, en toda a Unión Europea, en todo o mundo. A conselleira veu a tirarse flores, falar dunha admiración del mundo mundial por Galiza e que só esa admiración aparece na súa cabeza. Unha intervención de excusas e máis excusas para non responder a ningunha das preguntas que inquietan a estas mozas e mozos, as persoas novas e todas estas mulleres e homes que desexan mellorar e actualizar as súas explotacións. Señorías, a Consellería de Medio Rural nesta legislatura, dende a chegada desta conselleira, está sumida nunha anarquía total e absoluta no que se refire á xestión das axudas. Resumindo, este caos, resumindo toda esta desfeita, todo este lío que teñen montado nestes últimos anos, gustaríame explicalo someramente.
Ano 2024. Chega a Consellería, denéganse o 71% das solicitudes de plans de mellora. É dicir, hai 619 solicitudes que cumpren os requisitos, só se aproban 180, denegándose 439. Con casos tan claros e tan paradigmáticos como o caso de Ourense, no que se aproban só 12 expedientes que representan o 19%. Ano 25. Eliminan xa directamente a posibilidade de solicitar plans de mellora e tamén de novos agricultores ou novas agricultoras de entre 41 e 55 anos. Só se poderían solicitar axudas para incorporación de mozos e melloras que quedaran pendientes do ano 2024. Resultado deste ano 25. As mozas e mozos que solicitaron nesta orden de axudas non lles contestaron. E aprobaron 65 dos 439 expedientes que quedaban do 24. É dicir, xa deixaron fora totalmente 374 expedientes que cumprían os criterios. E chegamos ao 2026, que para solucionar a desfeita do ano 2025 sacan unha orden que retoman os expedientes do ano 25. Eso sí, axudas de melloras, non. Novos agricultores de 41 a 55, non. Señorías, agora para rematar, pois ven o presidentiño Rueda, máis a conselleiriña, e indican todos fachendosos que teñen unha nova orden de axudas co obxectivo de favorecer a remuda xeracional dotado con a importante dotación económica. Pero, bueno, habrá que falar logo dos fundos. Temos, ano 2024, fundos, orzamento, 47 millóns de euros. Saen en xaneiro, 3 meses de prazo. E son convocadas, eso sí, polo anterior conselleiro, o famoso José González. Aínda que a xestión a leva non menos famosa, señora Gómez. Ano 25, orzamento, 36 millóns. Xa eran 11 menos. Dase a circunstancia, deses 36 millóns, 30,5 non os axudican, co cal gastanse 5,5 millóns de euros. Saen tamén a finais de xuño, cun prazo dun mes, indicando que a poucas gañas que tiñan que se solicitaran. Ano 26, agora tanto millón, 53 millóns de euros, claro, pero non contan que 30,5 non os gastaron ano anterior, co cual, se facemos as contas, que non son tan difíciles de facer, resulta que no ano 26 o orzamento son 22,5 millóns de euros, porque os outros son do ano anterior. Señorías, aparte desa nula e neglixente xestión, estes datos indican que a inversión caeu paulatinamente desde o ano 24. Por moita propaganda que se faga, os datos son os datos. É como moitas veces se dice aquí neste Parlamento, dato mata relato. Dende o 24 ao 26, a inversión nestas axudas pasou de 47 millóns a 22,5. 24,5 millóns de euros menos, unha caída de máis do 50% na inversión. E con que obxectivos saen esta orden de axudas no 26, señorías? Pois, curiosamente, para aprobar as solicitudes pendentes do ano 25. Esta é a situación que temos na actualidade e, polo tanto, seguindo ese desastroso, chapuceiro e neglixente sistema, temos agora unha orden de axudas que vai retomar os expedientes do ano 25, máis de 460, segundo os datos da propia Consellería, e permite facer novas solicitudes neste ano para mozos e mozas. Como quedarán estes 460 expedientes do ano 25? Como se resolverán os novos expedientes do ano 26? Unha incógnita. Se seguimos co mesmo criterio marcado ata agora, aprobaránse uns poucos, quedarán moitos sin contestar, sin aprobar, sin notificar, abandonados, como pasou cos expedientes do 24 e do 25. E outros resolveránse no 27. Que máis lles podo dicir nesta situación? Pois unha vergoña, un despropósito seguir con esta neglixente xestión. Señorías, temos que solucionar este despropósito, polo ben de Galiza, polo ben do sector agrario e do noso rural. Por iso, dende o BNG, presentamos unha proposta clara e concisa para resolver
o este caos pasado e analizar e aprobar unha proposta de futuro. Unha proposta para que a remuda xeracional e as melloras das explotacións teñan un programa coñecido, plurianual e que podamos ter un futuro para o noso agro, que é o máis importante. Remate, por favor. Remato, presidente. Señorías, hai que resolver o futuro do agro galego. Hai que por todo o noso empeño en apoiar as mulleres e homes que resisten no sector agrario. E, por suposto, facilitarlle o camiño ás mozas e mozos que queren aventurarse neste sector que atravesa un incerto presente e que no futuro parece ser tamén complicado. Señorías do Partido Popular, abran as súas mentes, pensen en Galiza, pensen no noso rural, pensen nas parroquias e nas aldeas que necesitan a xente a produción agropecuaria como a auga de maio. E fagan algo por este país. Gracias. Nada máis e moitas gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Lara Méndez. Grazas, presidente. Moi boas tardes a todas e a todos. Quería iniciar comentando un detalle que vivín onte. Estaba na presentación dun libro e había un profesor universitario que dixo diferenciar o seu alumnado en función da procedencia, se viña do rural ou se viña do urbano. Evidentemente captou a nosa atención. Decía que os alumnos que viñan do rural eran alumnos moito máis resilientes, máis resistentes, máis tolerantes e con maior capacidade de buscar nexos e vínculos e conexionar temas. E quero decir isto porque para que tamén haxa vontade de apostar polo relevo xeracional ten que haber servicios no medio rural. Servicios de calidade como está a demostrar que pode ser un neno do rural e ter moi boas actitudes para poder ter ocios de futuro. Pero, evidentemente, se non hai xa servicios educativos, sanitarios, sociais, evidentemente, o relevo xeracional todavía se prexudica moito máis. E a señora conselleira, que o mes que ven, en nada xa, fai 2 anos da súa toma de posesión, a verdade é que leva 2 anos con un historial difícil de superar, ou con un historial que a que non suceda, pois o pon bastante sinxelo de mellorar as actuacións. E quero iniciar dicindo, ou parafraseando a propia conselleira, que decía no último pleno, tal que así. E permítanme comenzar dicindo algo moi claro. O apoio á incorporación de mozas e mozos ao sector agrogandeiro e a modernización das explotacións é unha prioridade da miña consellería, mal que lles pese. Tiña que poñer despois a postillita. E a nós non nos pesa, pésalle o sector. Mais ben lle lastra. E menos mal que se trata dunha prioridade, porque senón serían vostedes mesmos, señorías do PP, os que estarían pechando as explotacións, indo parroquia tras parroquia pechando as explotacións. E decía tamén a conselleira, e non houbo parálisis, nin abandono, nin falta de interese. O que tivemos foi un procedemento en tramitación cunha carga administrativa elevada. No período da PEPAC, que, como ben saben, introduceu cambios relevantes nos procedementos, nos controis e na configuración das intervencións, algo que non resultou sinxelo para xestionar. Eu me pregunto, é que fixo a Xunta de Galicia? Porque cando un ve que pode haber máis engorro administrativo, o que ten que facer é reforzar, o que ten que poñer medios a disposición para que ese trámite vaya moito máis áxil. Pero a Xunta de Galicia non fixo nada. E, polo tanto, estas son as circunstancias. E lle importa algo a Xunta de Galicia, ao Partido Popular, o medio rural? Pois máis ben pouco ou nada. De feito, un dato. Mire, nos últimos 15 anos quedou sen executar do orzamento adicado a medio rural preto de 2.000 millóns
de euros. 2.000 millóns de euros sen executar nos últimos 15 anos. E despois nos extrañamos que o rural languilece. Mire, pechan unha explotación casi diaria. Bueno, ahora vamos tomar un impasse aí en Semana Santa, pero despois volvemos. Unha casi o día. En 10 anos, 2 de cada 3 gandeiros vanse xubilar, o que supón o 70% das persoas titulares. E só se prevé cubrir o 5% desas xubilacións co relevo xeracional. Algo terá que ver as políticas do PP da Xunta de Galicia e a de Siria da Consellería de Medio Rural. A pesar de que estamos nun momento con unha incertidume brutal, polo marco financiero plurianual 28-34, que non sabemos que fondos virán para a PAC, se se van a mantener esas dúas liñas, estamos a incertidume do incremento de costes de produción pola situación xeopolítica, esa guerra que o Partido Popular non rexeita, pero que despois, por outra banda, vai pedir que se poñan axudas a disposición por parte do Goberno Central para cubrir os costes e o incremento desa guerra que casi aplauden. E os prezos se incrementan, os prezos dos insumos, como carburantes, materia prima, maquinaria, enerxía ou alimentación do gando. Pero que pasou en estes 2 anos de mandato da Conselleira de Medio Rural? Que pasou cos plans de mellora e de incorporación? Pois no ano 24 quedaron fora en torno ao 70% das solicitudes. Só percibiron axudas 180 das máis de 600 presentadas. 2 de cada 3 quedaron fora. 2 de cada 3. Iso si, a conselleira aseverou que se ían aprobar todas as axudas e que se ían atender coa convocatoria do 2025. E que pasou no ano 2025? Que aparte de publicarse medio ano despois de decir e comprometerse que se iban a ter en conta aquelas que quedaron fora despois de esa interpretación normativa que se fixo, e por eso tamén moitas quedaron fora, bueno, pois que iba a atendelas a todas. Pero resulta que as publica a mediados de ano. E que foi, non? O que sucedeu? Pois que non se resolveron. Algo inédito. Se convocan axudas que despois non se resolven. E que está a pasar agora? Pois hai novamente unha promesa de incluir directamente para este ano 26 as do 25, pero na orde tampouco se contempla esta situación, non se pon de manifesto. E se houbera realmente esa convicción, tería que plasmalo a propia orden. Por lo tanto, que se convirte nun acto de fe. E a fe non dá seguridade xurídica e non dá convencemento de que así poida ser. Isto implica, pois, en todo caso, ter que esperar un ano ou perder un ano, non poder planificar a futuros, que alguén desista por non ter esa capacidade ou esa seguridade de acompañamento para invertir na súa explotación ou coller unha explotación ou un negocio novo, e iso, pois, evidentemente, perde posibilidades do relevo xeracional. E pode darse o caso incluso de que alguén de nova incorporación pois xa quede fora, xa non este en ese marxen de idade que xa supera os 55 anos e, polo tanto, que quede excluído automáticamente. Estamos nós para excluir. Pero se valoramos en termos económicos, o orzamento do 2026 respecto ao ano 25 só se incrementa en 7 millóns de euros. Tería un montante deses 23 millóns, porque, efectivamente, como dixo o señor Fernández, fan a conta da vella. Non gasto, incorporo e fíjense o que incremento é o orzamento. En todo caso, a todas luces insuficiente para cubrir as demandas do ano 25 e as que se solicitarán no ano 26. Polo que moito nos tememos que moitas mozas e mozos e os de nova incorporación van quedar fora e sen axuda. Isto, evidentemente, é un grave risco para este relevo xeracional. Poñamos o caso dunha persoa que pideu axuda no ano 24, que foi das que quedou fora, que creía que ya iban a resolver no ano 25, que no ano 25, como non se resolveron, tamén queda fora, que está a expensas de que poida ir xa no ano 26 con moito atraso, porque aquí xa falamos de un desfase de 2 anos, e que, aparte de levar estes 2 anos perdidos e de non poder planificar, está realmente o medo a si desta poderá ir ou non poderá ir.
E isto está a xenerar unha dúbida legal da situación que está a provocar o Partido Popular na Xunta de Galicia. E permítanme acabar como iniciaba a conselleira no pleno pasado a súa intervención que acabo de citar. O apoio á incorporación de mozos e mozas ao sector agrogandeiro e a modernización das explotacións é unha prioridade da miña consellería, mal que lle pese. Eu me pregunto, de verdade? De verdade? Eu non o creo. O Partido Socialista non o cree. Pero o que é o peor, o sector tampouco cree. Moitas grazas. Grupo Parlamentario Popular, señora Grueira. Mire, señor Fernández, isto é un parlamento, non un parlamentiño. E aquí somos todos diputados e non diputadiños. E temos un presidente e non un presidentiño. Así que o que lle pido é respeto. Non veña aquí a faltarlle aos galegos e galegas, a súa casa. Pero eu entendo que teña que empezar a usar ese tipo de palabras porque a verdade non hai a quen lle convenza o seu discurso. Vostede ven hoxe aquí con un novo capítulo desa serie do BNG de a Galicia en negro. Ven aquí a despreciar as axudas que permiten que milleiros de mozos se incorporen ao sector gandeiro en Galicia, que se incorporan con coñecemento e con compromiso con noso rural galego. E tamén, eses mozos que se incorporan saben perfectamente quen é o partido que os apoia, o Partido Popular de Galicia. É o único partido que está a traballar para que poidan incorporarse ao sector, para que poidan labrarse o seu futuro no noso sector. E nosotros estamos moi orgullosos de ser así, de traballar para mellorarlles o seu día a día. Vostedes non sei se poden estar tan orgullosos do que fan cada día neste Parlamento, nesta casa de todos os galegos e galegas. Nosotros traballamos para apoiar a eses gandeiros novos que se incorporan, traballamos para que teñan unha oportunidade de futuro no noso rural. Saben de sobra, xa lle dixo outro día aquí a conselleira, que o apoio á incorporación da xente nova no sector é unha cuestión prioritaria, unha cuestión estratégica, non é de ninguna maneira unha cuestión menor como intenta vender hoxe aquí. Vai ser unha prioridade hoxe, é unha prioridade mañá e vai ser unha prioridade sempre para o Partido Popular de Galicia e o Goberno de Alfonso Rueda, señor Secundino, porque estamos a falar dun sector clave en Galicia, un sector que define moi ben o que fomos, o que somos e, dende logo, o que seguiremos sendo. Falamos de Galicia e por iso compre actuar con feitos e non con discursos negros. E voulle dar datos reais e non datos do Partido Socialista ou do CIS, que ven sendo exactamente o mismo. Nos últimos anos, concretamente entre 2016 e 2024, xa lle dixo outro día a conselleira, voulle volver a repetir hoxe aquí, Galicia mobilizou 369 millóns de euros para a incorporación de xente nova e tamén para a modernización do sector das nosas explotacións. 369 millóns de euros investidos no agro galego. E grazas a ese esforzo apoiáronse máis de 5.800 explotacións. E dende o 2009 facilitouse a incorporación de máis de 5.000 mozos que decidiron quedarse nas súas explotacións, que decidiron traballar libremente no sector galego e, dende logo, que decidiron apostar por Galicia. E iso é precisamente polo que traballamos dende o Partido Popular. Grazas
A este compromiso firme e grazas a esta unión que facemos tamén seguimos traballando e seguimos convocando axudas. Xa llo dixo tamén o outro día a conselleira, vostede dixo que non deu ninguna resposta, eu creo que lle respondeu a todo perfectamente. Dixolle que hai uns días a Xunta de Galicia convocou unha nova orde para esas axudas de incorporación e plans de mellora, unha nova orde ampliada, dotada de 53 millóns de euros. 23 millóns que van para as incorporacións e 30 millóns que van para os plans de mellora. Unha nova convocatoria que permite que tanto os novos solicitantes como aqueles que xa presentaron as solicitudes no 2025 poidan acceder ás axudas mantendo esas condicións orixinais e, dende logo, sen perder ningún tipo de dereito. De tal xeito que todos aqueles que cumpran os requisitos teñen o apoio da Xunta de Galicia. Ademais, tamén se lle vai a facilitar o trámite, xa que aqueles que presentaron a súa solicitude non teñen que volver a presentala e contarán cos mesmos prazos de investimento. Señor Fernández, estamos a falar de 53 millóns de euros neste 2026. 53 millóns de euros para apoiar a esa xente nova, para fortalecer as explotacións e modernizalas e, dende logo, para abrir novas oportunidades no sector rural. E todo isto grazas ao apoio da Xunta de Galicia. E todo isto tamén é posible grazas ao traballo do sector gandeiro que traballa todos os días. Un sector gandeiro que é punteiro en produción e, dende logo, é un exemplo para moitos países. O recoñecen en Galicia, o recoñecen en España, o recoñecen fora de España, por Europa adiante. Xa llo dixo tamén outro día a conselleira. Antes ian a aprender a outros países e agora veñen a aprender de nós. E iso todo é grazas ao esforzo dos gandeiros e gandeiras e tamén grazas ao apoio da Xunta de Galicia. Grazas a ese compromiso firme do Partido Popular. Eu, a verdade, pregúntolle que pretende vostede con esta iniciativa, que pretende vostede que a intervención que fixo neste Parlamento, asustar a xente nova para que non veña naide para o rural galego, ou que veu facer aquí? Ambarrar, acrispar e, por suposto, seguir o guión do BNG e dicir non a todo, non por sistema e non absolutamente nada. Dá igual a proposta, dá igual a medida, o importante é dicir non. E tamén non a estas axudas que están axudando a milleiros de mozos en Galicia. Iso de ir con unha vaca pola cuneta quedou xa no pasado, dun pasado que evolucionamos e dun pasado do que aprendemos moito, do que soupemos tamén pois sair adiante, grazas ao esforzo dos gandeiros e agricultoras e de todas as persoas que se levantan cada día para traballar no sector e tamén pois grazas ao apoio da Xunta de Galicia. Hoxe podemos falar de explotacións modernizadas, preparadas e eficientes. Podemos falar de máis produción e de calidade e podemos falar dun rural que avanza, que innova e que, dende logo, mira ao futuro con ambición. E isto non é casualidade, señor Fernández, é o exemplo, é o fruto do compromiso dun modelo que funciona e que, dende logo, ten os objetivos claros: traballar por un rural competitivo, forte e, dende logo, ambicioso. Non veñan aquí a decir que hai parálise e abandono cando, en realidade, hai investimentos e continuidade. Non veñan aquí de grandes defensores dos gandeiros cando son os primeiros que se teñen que elixir entre gandeiros e o lobo, elixen o lobo. Igual que fai o Partido Socialista, que prefire recortar as axudas para os danos do lobo e dalas para coches eléctricos. Iso é o apoio que lle dan vostedes aos gandeiros e gandeiras de Galicia. Señorías, vostedes sigan creando eses capítulos da súa serie magnífica e favorita da Galicia en negro, que o Partido Popular seguirá traballando para que lle vayan ben aos gandeiros, para que lle vaya ben a xente nova que se incorpora ao sector e para que lle vaya ben a Galicia. Gracias. Grupo autor da moción, señor Fernández Fernández.
Presidente, señorías do Partido Popular, saben quen é Manola Suárez? Pois Manola é unha rapaza de 38 anos, natural de Ribeira, que vive dende fai 5 anos en Allariz xunto coa súa parella de Valladolid e un fillo pequeno. Manola é unha moza que estaba traballando e vivindo en Allariz e que lle encanta o rural, a terra, o agro e que ten unha vocación de dedicarse ao sector agrario igualmente que a súa parella. Así que un bon día decide que ten que dar o paso e montar a súa explotación agraria e dedicarse profesionalmente a ser labrega. Primeiro ela e despois, se ia ben a cousa, incorporar o seu compañeiro para ser unha familia plenamente incorporada ao sector agrario. Ese ano no que toma a decisión é no ano 2024. Así que no ano 25 faría a solicitude de axuda para incorporarse profesionalmente montando a súa explotación. E aí comeza o calvario ante a Xunta do Partido Popular, ante a Xunta do presidentiño, señor Rueda. Primeiro problema, solicitude, atraso, espera que te espera para ver se saen as axudas, preguntando cada pouco na oficina agraria, que van sair a primeiros de ano, despois sobre marzo ou abril, finalmente, pois xa saen en xuño, a finais de xuño. Por fin, fago a solicitude e incorpórase e máis pide un plan de mellora. E aí chega o segundo problema, resolución e aprobación. Aprobaránma, non mal aprobarán. Informanlle que non vai ter problema porque que lla concedan porque ten unha puntuación moi alta. Tú entras seguro. Analizando a orden de puntuacións, vas entrar. E cando sai a resolución de aprobación? Pois que cara a fin do ano 25, fixo que sai a lista. As primeiras de ano, primeiros do 26, xa te podes incorporar, cobrar o primeiro prazo e comenzar co plan de ser unha labrega profesional. Así que deixa o traballo, Manola deixa o traballo para ir pondo todo en marcha. Fanlle as inspeccións oportunas e comeza coas inversións para ir avanzando na ilusión de ter a súa propia explotación agraria. E aí chegamos ao terceiro problema. Non saen a resolución de aprobación das axudas. Rexeita as oportunidades laborais e quédase sin ingresos económicos. Que non dá chegado a resolución da aprobación. Ninguén sabe nada. Ata que sai unha resolución e non se aproban as axudas de incorporación. Só algunhas pendentes do ano 24. Vai a golpe máis duro, recibe Manola. E agora que fago sen traballo, sen ingresos, endebedada polas inversións xa feitas. E chega o cuarto problema. Abre o prazo para axudas do 26. E chega unha carta da Xunta de Galiza que o expediente do ano 25 se retoma no 26 coas condicións do ano 26. Ninguén informa das condicións que ten que cumprir. Que pasa co que ten investido? Incertezas, incertezas, incertezas. E cando se vai a aprobar? E volvemos a empezar. Para o outono-inverno do 26, antes de que acabe, xa non sabe que creer nin que creer. A película negra sigue. A Xunta do Partido Popular e de Rueda xogando coa vida da xente. Que fai esta moza? Isto non é un caso único. É un exemplo dos centos de mozas e mozos que o presidentiño Rueda lles fai sufrir. Lles vai pasalo mal por querer dedicarse a un oficio tan loable e tan maravilloso como é o de producir alimentos para todas e todos e que podamos comer todos os días. Tamén vostedes, os que estades aquí, señorías do Partido Popular. Esa xente tamén para iso. Unha pena para o rural, unha pena para Galiza. Señorías do Partido Popular pretenden que as mozas e mozos que se queren establecer no sector agrario lles crean. Pretenden que as mulleres e homes que necesitan unha mellora nas súas explotacións lles crean. Pois actúen e aproben esta iniciativa. Nada máis e moitas gracias. Moción do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María Elena Espinosa,
sobre a capacidade asistencial dos servizos de urxencias hospitalarios de Galicia. Non se presentaron emendas. Para formular a moción ten a palabra a señora Espinosa. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todas e todos. Hoxe queremos falar de atención primaria, de urxencia e das unidades de hospitalización, neste caso, durante o período estival. Pero antes de afondar nesta materia e adiantarnos as habituales acusacións de catastrofismo e alarmismas que o conselleiro de Sanidade e o Partido Popular adoitan descalificarnos, vou referirme a datos obxectivos, os datos do CIS e o último informe sobre sanidade. Este informe sinala que Galicia é a comunidade autónoma con menor nivel de satisfacción en atención primaria. O CIS sitúa a Andalucía, a Comunidade Valenciana e, de maneira especialmente preocupante, a Galicia nos niveis máis críticos, en contraste con comunidades autónomas como a Cantabria ou o País Vasco, que presentan os maiores niveles de satisfacción. Sí, señorías da Xunta e do Partido Popular, estamos no primeiro lugar, como vostedes adoitan presumir, pero neste caso no lugar onde non deberíamos estar, nos peores resultados. E non o di o Partido Socialista, o di o CIS. Esta realidade lévanos os socialistas galegos a unha convicción clara. Chegou o momento de deixar de mirar cara ao outro lado. É hora de que a Xunta asuma as súas competencias con feitos, con máis xestión e menos declaracións. Pedímoslle á Xunta de Galicia transparencia, lealtade e responsabilidade e, sobre todo, que abandonen esa estrategia basada no marketing político que di moi pouco de quen dirixe a sanidade galega. Un responsable sanitario de Galicia, hai uns meses, decía que tocaba priorizar e administrar as cousas. Coincidimos, porque iso é gobernar. Añadía que deberían empoderar as categorías profesionales en todo o que saben e que o sistema tiña que ser capaz de crear unhas condicións atractivas para que a xente quixese quedarse en Galicia, porque outros países van tentar captar o talento que temos. E que tiñan a responsabilidade de facelo atractivo para que a sanidade sexa o mellor que lle pode pasar ao personal médico, de enfermería ou farmacéutico. Pois sí, pero pasados moitos meses siguen sin ser realidade estas afirmacións que facía ese responsable sanitario. Por iso hoxe pedimos polo menos comenzar ca convocatoria de todas as prazas vacantes existentes en atención primaria para evitar tensións banais en urxencias. Da mesma forma que pedimos convocar todas as plazas vacantes en urxencias hospitalarias. Porque moitas veces o atasco está na atención primaria, porque en moitos centros conseguir unha cita co médico ou ca médica de familia obriga a esperar 2 ou 3 semanas, se non máis. E moitas veces atopándose cada vez que alguén acode a un profesional diferente nesta consulta, o que empuxa a xente a urxencias por doencias que deben resolverse no centro de saúde, pero non poden. E non falamos de casos soltos, sino do colapso ou a falta de médicos nos centros de saúde e toda esa presión termina descargándose en urxencias. E todo isto acontece mentras, según se desprende do que deixan entrever desde a Consellería de Sanidade e denuncian tanto os colexios como as asociacións médicas, que en Galicia estáse a recorrer a médicos sin especialidade MIR na sanidade pública. Desde as instancias responsables mesmo se chega a afirmar que ante unha necesidade asistencial é mellor contar cun médico sin especialidade que non ter ningún, ou que a continuidade asistencial debe primar sobre a calidade. Desde o Partido Socialista non podemos compartir este planteamento.
Consideramos que a Xunta non está a reforzar a atención primaria, senón que está a debilitala. A Xunta de Galicia debe poñer fin a esta situación. Xa abonda con problemas de accesibilidade como para engadir agora riscos de calidade asistencial. Por iso, consideramos imprescindible recuperar as xerencias de atención primaria, que desempeñan un papel clave na organización e xestión dos centros de saúde. Eran na práctica o centro de mando que garantizaba unha atención eficiente, próxima e continua, ademais de coordinarse coa atención hospitalaria. En lo relativo á atención hospitalaria, hoxe tamén exiximos que se garanta a plena operatividade de todos os recursos asistenciais, camas, quirófanos e servicios diagnósticos durante o período estival. Non queremos ver os profesionales sanitarios como aconteceu na área sanitaria de Vigo, protagonizando unha protesta por moi orixinal que fose. E esa protesta iba contra as restriccións, as vacacións e os permisos. E decimos orixinal para que non o saiba, porque o personal facultativo da área sanitaria de Vigo e, ademais, personal sanitario foron ataviados como se foren de vacacións, con parasoles, con flotadores, con cadeiras de playa e toallas. Por iso insistimos que pedimos plena operatividade, sí, pero garantindo tamén o direito ás vacacións do personal, e sabemos que moitas ausencias non se están a cubrir e iso non é planificar nin xestionar. Mais aínda, cando segunda denuncian os propios traballadores, existen profesionales nas listas de contratación agardando unha oportunidade. A solución pasa, entre outras cousas, por ofrecer condicións laborales máis atractivas que permitan cubrir as sustitucións. A veces, a solución non é complexa, o que falta é vontade. E vontade tamén debe ter a Xunta de Galicia para chegar a acordos e evitar situacións como as do case 50 médicos de atención primaria encerrados no Centro de Saúde Olimpia Valencia en Vigo, denunciando a falta de diálogo que por fin conseguiron reunirse onte ca Consellería e están reunidos neste mismo momento. Pedímoslle ao Partido Popular que apoie esta iniciativa e o conselleiro que abandone a estrategia de buscar excusas. Nin a gripe, nin as folgas, nin o Ministerio de Sanidade poden seguir sendo o argumento para xustificalo todo. E un exemplo claro está que a gripe dos enfermos non pode impedir negociar o conselleiro. E o que precisamos é un cambio de rumbo na sanidade galega. Unha sanidade pública que os socialistas queremos universal, accesible e de calidad, para nós, pero tamén para todas as xeracións futuras. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Mixto, señor Ojea. Gracias, presidente. Boas tardes, señorías. A principios deste mes, seguro que todos vostedes viron na prensa e nos distintos medios un comunicado conxunto que fixeron coordinadores do Servicio de Urxencias Hospitalarias de diferentes hospitais de Galicia, entre eles dous da provincia de Ourense, concretamente da área de Ourense e da área de Verín. Ese comunicado, pois, foi dado a coñecer tamén a través dos medios de comunicación e o único que vou facer, pois, fundamentalmente, vai ser recordalo. Lo que levamos falado, incluso xa mañá cando falamos durante a aprobación final da lei contra agresións contra sanitarios. Ese comunicado falaba de risco de colapso, esa palabra exacta que utilizaron estes profesionais, risco de colapso nos servicios de urxencias hospitalarias dos hospitais
de Galicia, non? Falaban dos motivos: falta persoal, faltan recursos, faltan profesionais, faltan residentes. Importante, polo tanto, convocar esas plazas vacantes das que sempre falamos. E falaban tamén de competencia en inferioridade de condicións laborais de outros aspectos da sanidade. Falan tamén nese comunicado da boa vontade que teñen para realizar autocoberturas cando se dan vacacións, conciliacións familiares, etcétera, pero a pesar da súa boa vontade e a pesar do esforzo que fan para realizar esas autocoberturas, se atopan xa nun caso límite de hastío, de cansancio, e non poden seguir traballando durante moito máis tempo desa maneira, non? Informan estes profesionais de que nos últimos tempos se teñen producido incrementos de hasta o 30% nos picos asistenciais con relación a eses picos no pasado, sobre todo nos momentos anteriores á pandemia, e que ese risco de colapso pode ser incluso inminente, o sea que estamos un pouco como a quen di na corda floxa. Lembremos que eso que chaman os cisnes negros existen, en calquer momento podería darse ese colapso que tería unhas consecuencias que non fai falta que as detalle, que as digamos, e que exixe que cuanto antes se tomen, como adoita decirse, cartas no asunto. Falan tamén estes profesionais, volvo a repetir, un comunicado que emitiron a principios deste mes e que estou seguro de que os profesionais da Consellería terán lido, pero claro, teñen que facer vontade de negociar co sector, tal e como piden o cumprimento da instrucción 19-20 do Sergas. Unha das causas fundamentales deste risco de colapso son o non cumprimento nos tempos das analíticas, os tempos de ingreso en planta, que fan que moitas veces as persoas estén atendidas en corredores e en lugares pouco dignos. E tamén falan estes profesionais, como digo, moito máis coñecedores que a min do día a día dos servicios de urxencias, da deficiencia de servicios na atención primaria, o que estamos tamén dicindo hoxe en varias ocasións, non? Entenden que non é de recibo que cunha media de 3 semanas de dilación na atención aos usuarios de atención primaria, e que estas persoas, como tamén xa se di moitas veces, un pouco para garantir o seu dereito á asistencia, acuden a urxencias en casos que, de funcionar a atención primaria como debía funcionar, non colapsarían este servicio de urxencias. Lóxicamente, sumámonos ás demandas que fan, como digo, os coordinadores dos servicios de urxencias hospitalarias de toda Galicia, máis ou menos as mesmas demandas que fai a proposta que nos trae hoxe o Partido Socialista, e o único que podemos decir é que pedimos á Xunta de Galicia, a Consellería de Sanidade, que se reúna, entre outras medidas, que se reúna con estes profesionais do sector para atender as súas demandas e para tratar de encontrar unha solución canto antes. Como digo, no caso de Ourense, no Chuo, na área de Verín especialmente problemática esta situación, e nada máis. Gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Iria Carreira. Grazas, presidente. Moi boa tarde. Hai moitas veces que os cambios que se dan dentro dunha administración pública ou privada non afloren inmediatamente e poden tardar en ser vistos polo público xeral.
Pero os colapsos reiterados e reiterativos que se viven nos servizos de urxencia dos hospitais galegos son iso, a mostra visible e palpable da desfeita que existe a día de hoxe no sistema público de saúde en Galiza, despois de case 2 décadas das nefastas políticas sanitarias do Partido Popular. Calquera persoa que se achegase durante este inverno, e falo do global do inverno dos 3 meses, a un servizo de urxencias hospitalarias ou a un PAC, puido comprobalo. Pero o certo é que os colapsos non son novidosos, senón que se repiten ano tras ano, cada vez máis frecuentemente, sexa no inverno, no verán ou calquera outra circunstancia que poida comprometer estes servizos. Colapsos en forma de pacientes que agardan horas para seren atendidas, que agardan horas para poder ser ingresadas nas plantas de hospitalización cando ese ingreso xa está indicado e solicitado. Colapsos que incluso chegaron a provocar recentemente que houbese pacientes que faleceron sen chegaren a ser atendidas nun corredor nos hospitais de Lugo e de Ferrol. Pacientes ás que se lle negou o máis básico, a súa dignidade nos últimos momentos das súas vidas, porque agonizaron nun corredor sen seren atendidas, sen un mínimo de intimidade, e isto, cando menos, é negarlle a mínima dignidade. Colapsos que, como dixen, veñen despois de todas as políticas sanitarias do Partido Popular destinadas a deteriorar o sistema sanitario. É importante atender aos colapsos, pero é máis importante aínda atender ás súas causas. Temos a día de hoxe unha atención primaria totalmente esquilmada, con déficits de profesionais por todo o país, con falta de médicas e de pediatras, pero tamén de enfermeiras ou de PSXs, por exemplo, onde as equipas multidisciplinares son unha quimera, onde as citas se atrasan 1, 2 e incluso 3 ou 4 semanas. O 43% dos cupos, que non dos pacientes, non teñen a posibilidade de ter unha cita antes de 4 días. Onde a gran acción pola dignificación desa medicina familiar e comunitaria e pola súa posta en valor que emprendeu este goberno foi seguir contratando a persoas que non teñen a especialidade de medicina familiar e comunitaria. Unha cuestión que xa desafearon colexios profesionais e as sociedades científicas de medicina de familia, que dixeron alto e claro que isto era un ataque á calidade asistencial e con nefastas consecuencias para a saúde da poboación. Unha contratación que, por certo, compre recordar que vostedes xa practicaban antes da pandemia da COVID-19 e que actualmente teñen totalmente sistematizada, aínda que se neguen a dar os datos concretos. Médicos en especialidade contratados nos centros de saúde, mentres que as persoas con especialidade que rematan, os MIR que rematan, marchan deses centros de saúde, deses PACs, marchan de Galiza ou directamente repiten o MIR porque non queren ser médicas de familia na atención primaria galega, tal e como está a día de hoxe. Mas os problemas non rematan na atención primaria. A atención hospitalaria está tamén que bota por fora. Segundo as listas de espera que vostedes fixeron públicas hai uns días, hai case 380.000 persoas nunha lista de espera hospitalaria estrutural. Das non estruturais nada sabemos, porque vostedes néganse a dar os datos de cantas pacientes ocupan esas listas, a pesar de que esta mañá a portavoz do Partido Popular afirmou rotundamente: sen datos non hai políticas eficaces. Hai case 2 meses, o Bloque Nacionalista Galego trouxo a este Parlamento unha iniciativa preocupada pola situación dos servizos de urxencias, polos colapsos que se viviran durante o Nadal e para demandar datos sobre esa situación. Datos sobre a situación do persoal, sobre as asistencias a urxencias, sobre as demoras na atención, as camas hospitalarias dispoñibles en cada un dos centros sanitarios. Curiosamente, quen hoxe afirmou que sen datos non hai políticas eficaces, díxonos que non nos ían dar eses datos porque a Xunta xa o fixera todo ben. Entonces, para que queríamos eses datos? Ante todo, coherencia, responsabilidade e rigor. Teñen a sanidade pública totalmente contra as cordas, sen persoal, sen organización e, ademais, sen intención ningunha de asumir as súas propias competencias. Na súa estrategia de botar os balóns fora do campo, o Partido Popular o único que se dedica a facer é a buscar
culpables para poder sinalalos sen asumir a desfeita que teñen montada. Porque a vostedes faltalles tempo a hora de reclamar a ministra de Sanidade cando a Consellería de Sanidade se negou a negociar coa organización sindical maioritaria na sanidade pública galega, a CIGA Saúde, ante a convocatoria de folga do pasado 12 de marzo. Vostedes, ante unha convocatoria de folga, néganse a negociar coa representación dos traballadores. Están áxiles para sinalar as protestas en contra do Estatuto Marco, pero non son capaces de ver as protestas que se repiten e se suceden por todo o país, na atención primaria, na atención hospitalaria e tamén nos servizos de urxencias. Por exemplo, no servizo de urxencias do ULA, onde están a reclamar máis medios e máis persoal. A situación das urxencias hospitalarias é só a punta dun iceberg que ameaza con afundirnos. Mas o goberno do señor Rueda prefire continuar asubiando e navegar directos cara a ese iceberg, sin cambiar o rumbo desastroso que leva. Nos imos apoiar esta moción do Grupo Socialista porque, primeiramente, sí que creemos na transparencia e sí que creemos que é importante dar toda a información que se pide. En primeiro lugar, nesta moción, nos creemos que hai que afondar máis, pero é un bo lugar para comezar. E, sobre todo, porque hai moitas cousas que sí que se poden facer para anticiparse ao que pode pasar este verán e, sobre todo, para mellorar a nosa sanidade pública antes de que o colapso chegue aínda a máis áreas e acabe por afundir o sistema sanitario público galego. Máis nada. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señor Amigo. Boas tardes de novo. Moitas gracias, presidente. Vou empezar, antes de entrar en materia, falando de datos. E do barómetro sanitario que saliu á colación agora. Decía a señora Espinosa que Galicia estaba en mal lugar. Datos do CIS. Xa que falaron deles, decirles que Galicia está por riba na valoración positiva do sistema sanitario. Vostede confundiuse, señora Espinosa. Mire, isto é o que di o CIS. Valoración de las urgencias en hospitales públicos según comunidades autónomas. Aquí está Galicia, por riba da media. Ceuta e Melilla son os que están en primeiro, pola cola. A Cataluña do Salvadorilla está moito por debaixo de Galicia. Datos das urxencias do 061 e do 112. Ceuta e Melilla tamén están de primeiros, pola cola. Galicia está por riba da media nacional. Miren. E según esta enquisa, Galicia é a mellor comunidade autónoma en accesibilidade ao médico de atención primaria. Datos do CIS. Pero, bueno, vamos á moción que nos trae hoxe aquí. Mire, partindo da intervención do señor conselleiro no pleno anterior, vamos entrar agora no contido desta moción que hoxe presenta o Grupo Socialista. Unha moción construída máis desde o titular, desde logo, que desde o coñecemento real do funcionamento do sistema sanitario, porque se algo demostra esta iniciativa é unha vontade consciente de ignorar o traballo que xa se está facendo desde o Servicio Galego de Saúde. Tanto o Bloque como o Partido Socialista negan a evidencia. E vou a tratar de rebatir cada un dos puntos que vostede trae aquí. Mire, vostede solicita no primeiro punto convocar todas as plazas vacantes en atención primaria. Vostedes creen, señorías, que a Xunta de Galicia non ten vontade en convocar plazas? O sea, realmente crean eso? Porque, pois non é por vontade da Xunta. O problema non é convocar, señorías, o problema é a falta de profesionais. Donde están eses profesionais? Se é que non hai especialistas, que vamos a convocar se o paro é cero? E iso, señorías, vostedes saben, porque saben perfectamente que depende do Goberno central. Depende do señor Sánchez e da señora Mónica García, que son os que deciden cantos médicos especialistas forman. Porque, mire, levamos anos reclamando máis plazas MIR, adaptadas ás necesidades reais que é o Ministerio que fai. Oídos xordos. Cada ano quedan milleiros de licenciados en medicina
ás portas de poder formarse. Por que? Porque o Ministerio non convoca suficientes plazas, porque desde o ano 2018 que tiña aí todo o que tiña que facer, que ten as competencias absolutas para poder convocar o número de plazas de especialistas que se necesitan, non as fai. E en 8 anos, ningún dos 6 ministros que pasaron fixeron unha planificación real, todo se lles queda en anuncios. E as comunidades autónomas pagan e organizan a asistencia, pero non poden formar máis médicos sin autorización estatal, e iso é unha realidade. E de terse aplicado ese plan acordado, Galicia contaría hoxe con centos de médicos de familia, sabe? E a falta de profesionais ten un responsable claro, señorías. Sánchez tiene la cura. Non hai outra, non hai outra. Así que menos demagoxia, señorías, pódense convocar prazas, pero non hai médicos formados, non hai quen ocupe esas prazas. Esa é a realidade e non me cansarén de dicilo. Despois piden, no segundo punto, recuperar as xerencias de atención primaria. E aquí xa entramos na ideoloxía pura e dura, porque o modelo galego aposta por unha integración asistencial, por coordinar primaria e hospitalaria, por evitar compartimentos estancos. E iso, señorías, mellora a continuidade asistencial e a eficiencia do sistema. Volver a estruturas do pasado non é avanzar, señorías, é retroceder. Crear xerencias separadas suporía duplicar estruturas, máis burocracia e menos capacidade resolutiva. Galicia leva anos apostando por unha xerencia integrada que garante a coordinación real entre niveis asistenciais. E separar os centros de decisión sería un paso atrás, como xa se está vendo noutras comunidades que están facendo iso. Despois, no terceiro punto, piden convocar todas as prazas vacantes de urxencias hospitalarias. Exactamente o mismo argumentario. Xa se están incrementando. Hai 149 máis médicos nas urxencias hospitalarias co ano anterior. Eso non conta, non lles interesa decir ese dato. Non, despois din aquí que non se din datos. E que fai o Sergas? Pois o Sergas o que fai é avaliar de forma continua as necesidades e reforzar ali onde fai falta, non con titulares, señorías, senón con planificación e con datos. E voulle recordar que este ano comenzan, por fin, a formarse os primeiros médicos urxenciólogos. Canto solicitou Galicia? 7. Un por área. Canto nos concedeu o Goberno Central? 6, señorías. Solo nos deixa formar 6. Ese é o compromiso do Goberno Sánchez coa sanidade galega. Piden tamén manter abertas todas as unidades de hospitalización no verán. E iso soa moi ben, pero non é serio. A planificación hospitalaria require adaptar os recursos á demanda real. Non se trata de ter máis camas abertas sin necesidade, senón de planificar e de garantir que hai capacidade suficiente cando se precisa. Cada ano a Consellería planifica un plan específico de verán que garante a asistencia e por coller como referencia a actividade do período xulio-agosto do 2025 e comparados co dos 2024 do mesmo período, a actividade incrementouse en todos os ámbitos, tanto en intervención cirúrxicas como en probas diagnósticas como en consultas. E as camas están sempre disponibles, sempre, para ser usadas o 100% delas cando se precisan. E no verán do 25 estuveron activas o 92% das camas e o 100% dispostas e preparadas en caso necesario, polo que non se pechan nin se desmantela nada. E os datos demóstrano, con máis cirurxías, con máis probas, e repito, as camas non se eliminan, están disponibles. E quero remarcar que ninguén queda sin atender, ninguén queda sin camas se o precisa na sanidade pública galega. E vostedes foron os primeiros que pecharon as camas no bipartito, pero claro, cando facían vostedes estaba ben, e agora que o fai o PP estaba mal. Señorías, isto ule a hipocresía partidista. Despois, no quinto lugar, piden presentar un informe sobre o incremento do personal. O problema, señorías, non é a falta de información. O problema é que a vostedes non lles gustan os datos cando desmontan o seu relato. En sexto lugar, piden adoptar medidas para evitar colapsos.
E o Goberno galego reforma a prevención de colapsos en urgencias ampliando a capacidade hospitalaria, incrementando persoal e reorganizando espacios e fluxos. E, ademais, aposta pola planificación continua e avaliación cos profesionais. E frente a isto, vostedes insisten nun relato de colapso que non se corresponde cos datos ni con funcionamento real. En sétimo e último punto, piden abrir un proceso de negociación cos profesionais. Pero en que mundo viven, señorías? Galicia leva anos mellorando as condicións laborais dos profesionais, con avances reais, tanto en atención primaria como en hospitalaria. Negociacións continuas con sindicatos. Hoxe mesmo están negociando. Con cada problemática o Goberno Ruedo dialoga. Mire, se o PSOE quere negociar de verdade, empece por exixirlle á súa ministra que se sente cos médicos e que evite as folgas. Se lles preocupa a sanidade, de verdade, reclamen un marco laboral específico para a profesión, porque esa é a realidade da súa xestión. Máis de 130.000 actos asistenciais suspendidos, señorías, por culpa desta folga que a ministra non lle dá a gana de negociar cos profesionais. Esta moción, señorías, é un novo intento do PSOE e do BNG, socios de goberno en Madrid, tanto monta tanto, de xerar desconfianza nun sistema que funciona grazas aos profesionais e a unha xestión responsable. Hai marxen de mellora? Claro que sí, e o Goberno Rueda traballa nela, pero non aceptamos aquí alarmismos nin simplificacións, porque o verdadeiro problema, e vostedes sábenno, é a falta de especialistas en todo España pola nefasta planificación do Executivo Central, que non aumenta as plazas MIR. Mentras non actúen en Madrid, señorías, haberá dificultades. Mentras non cambien a actitude do Goberno Central e do Ministerio de Sanidade, haberá dificultades. Menos moción, señorías, e máis exixencia, remato xa, o Goberno, porque, señores da oposición, mentras en Galicia hai planificación, hai investimento e compromiso, o Goberno Central, coa súa negativa a negociar cos médicos, está a deteriorar o excelente sistema sanitario e é responsable das demoras e das cancelacións quirúrxicas e das citas médicas. Reflexionen, por favor. Gracias. Grupo autor da moción, señora Espinosa. Quero agradecer o apoio a esta moción do voceiro de Democracia Orensana e da voceira do BNG, da señora Carreira, porque coincidimos maioritariamente nos temas que tamén ela expuxo. Señor amigo, de verdad que aburren solemnemente cas mentiras continuas que traen a este hemiciclo. Porque usted sabe que está faltando a verdade. Entendo que pode ser moi obediente ás súas siglas políticas, que pode ser moi obediente ás consignas que lle den dende a Xunta de Galicia, pero tamén sabe a verdade. E sabe perfectamente que gobernando Mariano Rajoy se convocaron moitísimas menos plazas de formación especializada sanitaria. E sabe perfectamente que o goberno de Pedro Sánchez leva incrementado as plazas en máis dun 50%. Por máis que lle pese, esa é a realidade. Esa é a realidade. Pero hai outra cousa. Usted xe deu aquí un dato absolutamente demoledor. Absolutamente demoledor, e yo vou a decir. Eu xa lle dixen varias veces, tanto a vostede como ao señor conselleiro, que me dixera cantas plazas de MIR non lle había concedido o Goberno de España. Eu preguntei a vostede, eu preguntei ao conselleiro multitud de veces. A calada foi a resposta. Eu xe di aquí que o gran problema é que pediron 7 plazas de urxencias e lle deron 6. O sea que o problema é unha plaza de urxencias. Ese é o problema do colapso que temos en Galicia. Pero esa non é a realidade. A realidade, señor amigo, é un problema político. É un problema político. E a oposición
seguramente todos por unanimidade, pero dende logo o Grupo Socialista, nos vamos a creer definitivamente que non teñen a mínima intención de arreglar os problemas que ten a sanidade pública en Galicia. E agora, xa que vostede falou do CIS, non vale manipular os datos. Non sei se os quixo manipular ou non me quixo escoitar, porque este falou pois de o 0,61 e tal, pero eu cando falei do CIS falei da atención primaria. E o barómetro dinos que a xente que pasou por consulta, 3 de cada 10 non consideran que a atención fora boa. Estou falando da atención primaria. Eses gráficos que vostede enseñou, entre outras cousas, é do 0,61. Entonces, por favor, falemos do mismo. Tamén di, este é a gráfica real, e aquí está Galicia, inda que pequena, se ve perfectamente que está por baixo de todas as comunidades autónomas. Ademais, o 46,9% dos galegos e das galegas percibe que as listas de espera hospitalarias empeoraron no último ano. Somente Murcia, falando de urxencias, ten unha cifra peor. E Galicia é, ademais, a comunidade que depende máis do sistema público. Por eso debemos cuidalo máis, porque en Galicia somos os que menos temos a seguranza privada, que tamén o di ese informe, se o quere ler completo. Polo tanto, temos que, desde o sistema público, responderlle a todos os galegos e a todas as galegas que non teñen o mellor oportunidade ou non queren contratar un seguro privado. Por eso digo que estamos a falar de un informe que pon de manifesto o mal que valora a xente a atención primaria. Non é algo que diga o Partido Socialista, é algo que o di a xente. E ese en todo ese estudio, non quero que se me entenda, por favor, porque sei que me van a decir seguramente na próxima intervención que estou falando de calidade asistencial, porque nesa pregunta que se fai se fala de organización, de recursos, de personal, de xestión de citas, de ratios de médicos por paciente, e isto todo é responsabilidade de quen xestiona o sistema, neste caso é responsabilidade da Xunta de Galicia. Por favor, cambien o rumbo definitivamente, se non queren matar a unha das millores cousas que temos no público, que é a nosa sanidade. Nada máis e moitas gracias. Pois, rematado o debate das mocións, procedemos á votación das mesmas. As portas xa están pechadas. Votamos en primeiro lugar a do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Xosé Luís Bará, sobre a planificación da Estrategia Galega de Infraestructura Verde e as razóns que xustifican que se exclúa da devandita estrategia a zona de amortecemento situada ao suroeste da Serra de Careón. Non se presentaron emendas, votamos. Presente 70 máis 1, afirmativamente 35, en contra 36, polo tanto queda rexeitada. Votamos ora do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de don Secundino Fernández Fernández, sobre as políticas do Goberno galego relativas á promoción da incorporación da mocidade ao agro e á xestión das axudas convocadas con estes obxectivos. Non hai emendas, votamos. Presente 70 máis 1, afirmativamente 35, en contra 36, queda tamén rexeitada. E por último votamos a do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María Elena Espinosa, sobre a capacidade asistencial do Servicio de Urxencias Hospitalarias de Galicia. Non hai tamén emendas, votamos.
Presente 70 máis 1, afirmativamente 35, en contra 36, queda tamén rexeitada. Remataron aquí as votacións e continuamos co orden do día, que son proposicións non de lei. A primeira é do Grupo Parlamentario Popular de Galicia, iniciativa de don Miguel Fidalgo, sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno Central para que amplíe o plazo de consulta pública previa na tramitación do futuro regulamento de costas. Presentouse unha emenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego e tamén hai unha autoemenda do Grupo Parlamentario Popular. Para formular a proposición non de lei ten a palabra o señor Fidalgo. Gracias, señor presidente, señorías. Unha batalla tras outra foi a película gañadora dos Óscars este ano. Pero podería ser perfectamente o título da película que Galicia parece estar librando continuamente pola forma na que o Goberno de España lexisla contra a nosa terra. Que lle fixemos os galegos a Pedro Sánchez? Por que non lle caemos simpáticos? Por que cada vez que se toca o mar, a pesca ou o litoral, Galicia acaba pagando a factura? Traemos hoxe ao Pleno un debate absolutamente estratégico para Galicia. O futuro do noso litoral, da nosa economía e da seguridade xurídica de milleiros de galegos e galegas. O pasado 1 de marzo, o Goberno de España iniciou unha nova consulta previa para modificar o Regulamento Xeral de Costas, alegando que así cumpre un procedimento de infracción aberto pola Comisión Europea. Pero a realidade é ben distinta, porque o que despois vimos no anteproxecto non é unha simple adaptación técnica. É un plan para expulsar progresivamente toda a actividade do litoral. Escúdanse en Bruselas, pero o alcance desta proposta nace do propio Ministerio e vai moito máis aló do que exixe a Comisión Europea. O que realmente pretende o Goberno é estender a Directiva de Servicios á cadea marindustria. Sería, por exemplo, equiparar a situación dunha batea ou dunha conserveira coa dun chiringuito de praia. O Goberno pretende, ademais, eliminar prórrogas extraordinarias, mesmo anular as xa concedidas e abrir a porta a revisar concesións vixentes. E iso, señorías, non é cumprir con Europa. Iso é utilizar Europa como excusa para impor unha senda que vai contra a actividade e a presencia humana no noso litoral. Pero é que, ademais, todo isto se fixo cun procedimento cheo de irregularidades. A conselleira de Medio Ambiente, Ángeles Vázquez, xa denunciou o malestar de Galicia. As comunidades autónomas coñecemos o trámite pola páxina web, cun prazo de apenas 18 días hábiles, sen urxencia real, sen memoria de impacto normativo e sen a información necesaria para facer alegacións con rigor. E só cando Galicia alzou a voz en Madrid e tamén en Bruselas pedindo amparo cun informe xurídico que acreditaba que a reforma era contraria a dereito, o Goberno rectificou, enviou esa documentación e ampliou o prazo. É dicir, señorías, recoñeceu na práctica que a Xunta de Galicia tiña razón. E todo isto, ademais, sen que exista ningunha tramitación de urxencia que o xustifique. Porque convén lembralo, o procedimento aberto pola Comisión Europea remóntase a decembro de 2024. Onde está, por tanto, a urxencia? Por que agora esta precipitación? Nós temos moi clara a resposta. Non hai ningunha urxencia. Hai unha forma de proceder que quere evitar o debate real. E así chegamos ao fondo do problema. Señorías, estamos a falar de moito máis que dun regulamento. Estamos a falar do sustento de sectores enteiros: pesca, marisqueo, acuicultura, industria transformadora, turismo, hostalería, que son piares da economía galega.
Por iso, non é casualidade que máis de 30 concellos costeiros e os principais representantes da cadea Mar Industria se sumasen ás alegacións da Xunta de Galicia. Porque aquí hai unha preocupación real. Isto non é unha postura política, é unha reacción de Galicia enteira. Por qué? Pois porque o Goberno pretende modificar o regulamento sen revisar previamente a lei. Sabimos o que pasou no ano 2022. O Tribunal Supremo anulou o regulamento por defectos no procedemento. E agora vólvese a repetir o mesmo erro. Pero o máis preocupante, señorías, é que o Goberno quere expulsar toda a actividade do litoral. E iso é gravísimo. Estamos a falar de dereitos adquiridos, de investimentos xa realizados, de proxectos que se desenvolveron conforme a normativa vixente. E isto non é teoría, son fábricas de conservas, son plantas de conxelado, son depuradoras, son instalacións de acuicultura, bateas, factorías de transformación de produtos do mar, instalacións enerxéticas e servicios portuarios que dan emprego directo e indirecto a milleiros de persoas. Porque Galicia ten case 1.500 kilómetros de costa. É a comunidade con máis kilómetros de costa en España. Seríamos, por tanto, os máis perxudicados por unha modificación que afectaría a uns 25.000 empleos cusa actividade se desenvolve no dominio público marítimo terrestre e que representa uns 3.700 millóns de euros de facturación. Non é pouca cousa, 3.700 millóns de euros. Por que nos queren obrigar a que non exista toda esta actividade nunha das zonas máis ricas e productivas do noso territorio? Que sería de Galicia sen vida no litoral? Queren que Galicia sexa unha postal bonita, pero sen xente, sen barcos, sen fábricas, sen confradías, sen empresas, sen mariscadoras na praia? Ese é o futuro que queren para o noso pobo? Señorías, non se poden cambiar as reglas de xogo a mitade do partido. Compre lembrar algo fundamental. Galicia ten competencias sobre o seu litoral e iso non foi gracias ao Goberno de España. Foi gracias ao Tribunal Constitucional que en 2024 avalou a nosa capacidade para xestionar o litoral. Unha lei que, por certo, non contou co voto favorable de Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego. Pero hai máis. Durante anos o Goberno central mantivo paralizados expedientes. Preto de 140 expedientes levaban máis de 5 anos nun caixón. Aínda hai 194 expedientes sen remitir á Xunta. E moitos chegaron en condicións deficientes. Iso é casualidade? Non. Todo isto apunta a unha estrategia, que é reter expedientes para aplicar despois condicións moito máis duras. E fronte a iso, Galicia respondeu, porque desde que asumiu a xestión do litoral, a Xunta tramitou máis de 900 expedientes. Por iso, mentres uns bloquean, Galicia resolve. Porque, señorías, o que estamos a pedir nesta iniciativa é máis que razoable. Non estamos en contra de Europa, nin en contra da protección do litoral. O que estamos é en contra de facer malas cousas. Pedimos, en definitiva, respeto. Respeto por Galicia, porque Galicia non é un territorio máis. Somos unha terra que vive co mar e do mar, e porque o noso litoral non se pode decidir desde un despacho en Madrid sen contar con nós. Moitas gracias. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pérez.
Grazas, presidenta. Boa tarde, señorías. Señor Fidalgo, boa tarde. Vexo a vostede con moito ímpetu. Sabe o que lle dicía o señor Lorenzo, o seu compañeiro, pola mañá, ao meu compañeiro Bará? A ver se aplica o conto. Menos épica e máis rigor. Non lle viría nada mal. O primeiro que nos chama a atención desta súa iniciativa, señor Fidalgo, é a rapidez coa que atraen a debate. Vostedes, con 40 deputados e deputadas, con 80 mans, cando menos, para facer iniciativas, pois resulta que presentan esta, pois, case tan rápidos como a conselleira de Medio Ambiente criticando a modificación do regulamento de costas, aínda case antes de que saíra a consulta previa. E así, a tema que sae, porque xa o vemos, verdad? Iniciativa que presentan. Non hai máis que ver esta iniciativa. 30 de abril deste ano non pode ser, porque estamos en marzo. Do 2025? Non. 30 de abril do 2024. Pasaron 2 anos. E tiñan tantas iniciativas feitas que non a deron traído a debate ata 2 anos despois. E dicía vostede que este era un debate estratégico para Galiza. Non sei cando a iban a traer se non chega a ser estratégico. Igual agardaban a que rematase a legislatura. E que de verdad que o de estratégico non casa con 2 anos de retraso presentando isto. E isto ao que lles leva é precisamente a traer unha iniciativa con un único punto, que hasta poderíamos estar de acordo, a traer hoxe unha emenda, unha autoemenda con 1, 2 e 3 folios, nada máis e nada menos que 9 puntos. En fin, estratégico. Moi preocupados non debían estar vostedes polo tema. A que si parece realmente preocupada é a conselleira de Medio Ambiente. Pero preocupada para ver se desta vez, a ver se ten éxito nesa campaña que está a levar a cabo en contra da modificación precisamente deste regulamento. Porque fíxese, señor Fidalgo, eu tamén teño algún datiño, non como os seus, pero mire, a ver se lle gustan, mire. No 2024, que foi a última vez que o goberno español intentou modificar este regulamento, a conselleira de Medio Ambiente percorreu todo o país. Subeuse na furgoneta e convocou a todos os concellos, ao sector da cadea Marindustria, fixo un campañón, como sempre, para explicar que ben o fai a Xunta e que mal o fan todos os demais. Pero resulta que cando rematou ese campañón de propaganda, de meterlle o medo no corpo á xente, mire vostedes que datos saíron. De 69 concellos costeiros que hai no noso país, sumáronse ás alegacións da Xunta 26. De 63 confrarías que hai no país, sumáronse ás alegacións da Xunta 20. E claro, a pesar de reconocerlle, señor Fidalgo, que os lemas da campaña da señora conselleira de Medio Ambiente eran potentes, leo textual. Van a acabar coa costa e con toda a actividade que se desenvolve nela. O goberno de Madrid está en contra de que haxa vida na nosa costa. A Xunta é a que protexe as edificacións costeiras e ofrece seguridade xurídica ás empresas do litoral. E o último, o millor. Legislamos, decía a señora conselleira de Medio Ambiente, para o beneficio xeral. E todo isto en boca dun goberno, o de legislar para o beneficio xeral, en boca dun goberno a quen o Tribunal Superior de Xustiza de Galiza ven de condear precisamente por reducir a protección dos terreos onde pretendían instalar Altri ou en boca de un goberno que é o primeiro en presentarse voluntario, o primeiro en levantar a man para dicirlle ás eléctricas e ao goberno de Madrid que os eólicos aquí, antes que en ningún sitio, os eólicos mariños en Galiza. Legislar para o beneficio xeral. Aí queda esa.
Agora, señor Fidalgo, van ter difícil superar aquela campaña, pero a súa conselleira volva a carga e non desiste. Acusa o Miteco e, entre comillo, de asaltar o litoral e ata fala de caos social e económico. E di todo isto sabendo que é a Unión Europea a que obriga a limitar as concesións de costas, impedindo que se prorroguen automáticamente mediante unha directiva, señor Fidalgo, a Directiva de Servizos que o propio Partido Popular votou a favor en Europa, como fan sempre. Unha directiva, señor Fidalgo, atenda que isto é moi importante, unha directiva que mesmo xa estaba en vigor cando o señor Rajoy no ano 2013 reformou a Lei de Costas, cando o señor Rajoy no ano 2014 reformou o Regulamento de Costas, que tamén estaba en vigor, tamén estaba vixente esa directiva que vostedes apoiaron na Unión Europea no ano 2016, cando o señor Rajoy cun goberno en funcións aprobou unha prórroga da concesión de Ence na ría de Pontevedra. Por certo, mentres o señor Rajoy aprobaba todo isto, o señor Feijóo, o señor Rueda e todos e todas os deputados do Partido Popular caladiños como petos. E todo isto, señor Fidalgo, é o que arrastramos a día de hoxe. Así que, como o que defenden vostedes xa o sabemos, xa o acabamos de escoitar aquí, a súa propaganda xa a coñecemos, vou dicir con claridade o que pensa o Bloque Nacionalista Galego, cal é o noso posicionamento. E sabe por que o quero repetir aquí con claridade? Porque para que non teñan a intención, como fan sempre por outra parte, de enganar vostedes á cidadanía, como fixeron no ano 2021, mentindo sobre a postura do BNG diante do artigo 20 da Lei do Cambio Climático, que nós non votamos a favor. Posicionamento do BNG. En primeiro lugar, estamos a favor de que no prazo de consulta que está aberto se garanta a máxima participación. Que o Goberno Central non faga como o da Xunta, que aproba xustamente dúcias de modificacións de leis pola porta de atrás cada ano coa lei de acompañamento. Segundo, totalmente a favor da máxima transparencia, da ampliación do prazo de consulta pública e do diálogo con todas as partes. Terceiro, aínda que a normativa europea que votou o seu partido, o Partido Popular, a favor, establece que as concesións teñen que facerse por concorrencia, dende o BNG defendemos que hai actividades do ámbito do mar que este cambio suporía precisamente un cambio de modelo e podería abrir a porta a especulación. Por certo, a unha especulación parecida ou igual ou superior ou inferior á que querían facer vostedes cando puxeron en marcha a Lei de Acuicultura, que finalmente e afortunadamente tumbou o propio sector. Cuarto, as modificacións que se fagan neste regulamento, estou falando evidentemente, teñen que ter en conta sí ou sí, señor Fidalgo, isto queda grabado para que logo non manipulen, a realidade diferencial da nosa costa. Entender dunha vez por todas que nós non somos o Mediterráneo e que adicamos a nosa costa ao noso propio desenvolvemento económico, nomeadamente ao relacionado co mar, que dá de comer a miles de persoas no noso país, aínda que a Xunta de Galiza leve 17 anos facendo o posible que esas miles de persoas cada vez sexan menos. Polo tanto, señor Fidalgo, entendemos que as modificacións que se fagan teñen que garantir a continuidade, teñen que garantir a continuidade das actividades económicas tradicionais e sustentáveis. Tradicionais e sustentáveis. Nada de ences nin de altris. Para eso, o Partido Popular. E quinto e último, señor Fidalgo, remato, presidenta, e quinto e último, as modificacións teñen que ter en conta a incidencia que xa está a ter o cambio climático e nomeadamente no referido á vulnerabilidade das rías, cuestión que vostedes levan cando menos 10 anos, por non irnos máis atrás, obviando. En este sentido, señores e señoras diputadas, vai a nosa enmenda que entendemos que é perfectamente aceptable si están de acordo con todo o que acabamos de decir. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias.
O voceiro do Grupo Parlamentario Mixto non se encontra no hemiciclo, por tanto, damos a palabra ao representante do Grupo Parlamentario Socialista de Galicia, o señor Font. Boa tarde a todas, grazas, presidenta. Outro fascículo máis da utilización deste Parlamento polo PP para confrontar co Goberno de España. Increméntase a porcentaxe de utilización para traer propostas de mellora, sanidade, emprego e industria para os galegos. O PP nada de nada. Ten razón o secretario de Estado cando di que a Xunta só trata de crear alarma injustificada. Señor Fidalgo, un exemplo. Sobre a intelixencia da conselleira, mellor deixalo aí, porque menudo ridículo fixo na súa visita a Bruselas. Unha proposta de abril de 2024. Todo lles vale. Claro, autoenmenda actualizada e masiva. O preocupante, e o pudimos comprobar agora, é a falta de rigor absoluto do Goberno de todos os galegos. Unha máquina de enganar e de tratar de manipular sobre algo tan serio como é o cumprimento das normas da Unión Europea, ao que está obrigado o Goberno do Estado e sobre as que a Xunta debería ter lealdade institucional. O apocalipsis, según o señor Fidalgo. Colocan coas súas opiniones ao Goberno galego na marxe da lei. Propoñen un incumprimento grave da normativa europea e todo iso aderezado con mentiras e manipulación. Vayamos ao relato que oculta o Goberno do PP a este Parlamento. En abril de 2021, a Comisión Europea abriu un piloto de infracción ao Reino de España por incumprimento da Directiva de Servizos, ao considerar que a legislación española permite que as ocupacións para as concesións para ocupación de dominio terrestre concédanse sen concurrencia competitiva e prorróguense automáticamente, o que contravén a legislación comunitaria, señor Fidalgo. Tras dúas contestacións que vostede omite do Reino de España, expoñendo o asuste da legislación de costas á normativa europea, en febreiro de 2023, a Comisión Europea do Partido Popular considerou insuficientes as xustificacións e abriu un procedimento de infracción. Con carta de emprazamento a España por incumprimento desa directiva. Durante todo este tempo mantivéronse conversacións coa Comisión, así como comunicacións escritas coas propostas do Miteco para modificar a legislación de costas e adaptarla a la normativa europea. Comunicacións das que ten coñecemento a Xunta de Galicia. Urxencia, señor Fidalgo, claro que sí. O 26 de xaneiro de 2026 deste ano tivo lugar unha reunión coa Comisión na que se explicou que, en tanto é parlamentariamente imposible por culpa do Partido Popular en España aprobar as modificacións das leis, o Goberno ten intención de modificar o Regulamento Xeral de Costas, de xeito que non se poidan tramitar concesións sin concurso previo, o que evitará que se produzcan resolución contraria á normativa europea. A Comisión Europea, señor Fidalgo, agradeceu o esforzo e a colaboración de España para avanzar nunha solución para o procedimento de infracción e viu con bos ollos a modificación do Regulamento Xeral de Costas, pero resaltando que para arquivar definitivamente o procedimento de infracción será necesario modificar a Lei de Costas. Con todo, a Comisión Europea que vostedes presiden está disposta a non escalar na condena a España. Repito, a non escalar na condena a España se efectivamente modifica o regulamento que o que se pretende. Repito, a non escalar. Esta é a realidade.
E vayamos agora coas mentiras do PP. O anteproxecto de modificación do Regulamento Xeral de Costas que foi sometido á información pública en absoluto impide que se outorguen concesións no dominio público marítimo terrestre. É mentira. A modificación, como se expón no borrador disponible na web do Ministerio, exclusivamente modifica o procedemento de outorgamento das concesións para garantir a concorrencia. Respecto ao sector mar industria, a modificación do regulamento que se tramita non prevé reducións de prazo respecto ao regulado desde 2014. É mentira, unha máis. Ao contrario, prevese aumentar o prazo de 50 anos para cultivos mariños que preveía a regulación de 2014 que debería recordar foi aprobada polo PP a 75 anos. A modificación do Regulamento Xeral de Costas axústase ao exixido pola Comisión Europea no procedemento de infracción. Procedemento de infracción, señor Fidalgo, relativa a esa concurrencia. A Comisión Europea exixiu que se incluíse un réxime transitorio para que as concesións outorgadas en cumprimento da normativa europea o que en ningún caso significa que se vayan a anular concesión. E que se é necesario adaptarlas ao concesionario non está de acordo, a Administración poderá revogar previa indemnización. Non hai, por tanto, inseguridade xurídica. A inseguridade xurídica, señor Fidalgo, débenos saber concellos e empresas, témola hoxe. O principal obxectivo, e así se fai constar na consulta previa, é corrixir aqueles aspectos da duración, tramitación, outorgamento, xestión, prórroga e extinción dos títulos de ocupación de dominio público. Polo tanto, introducirase a obrigatoriedade que as concesións de dominio público outórguense previo concurso público e non se permita a súa prórroga automática. Faise imprescindible esta modificación para evitar que o procedemento de infracción que vostede parece ignorar escale a unha condena para o Reino de España, que todos debemos de evitar tamén a Xunta. A Xunta de Galicia, competente desde 1 de xullo de 2025, aínda non outorgou ni un só título de ocupación para o sector mar industria que tanto dicen de defender. O Miteco analizará todas as achegas recibidas no período de información pública e incorporará aquelas que se consideran acordes coas exixencias da Comunidade Europea, polo que a Xunta, si ten alguna observación seria, legal e constructiva, será tida en conta. É importante lembrar que o Estado, como titular do dominio público, ten a competencia para establecer o réxime xurídico de dominio público marítimo terrestre que debe de ser único para toda España. Isto tamén era cando gobernaba Rajoy. A modificación, ademais, contempla que as propias comunidades autónomas ou outras autoridades competentes en materias específicas regulen de que maneira vai aplicar as exixencias de normativa europea de concurrencia competitiva ás actividades que eles autorizan, polo que a Xunta poderá regular aquelas actividades que son da súa competencia como a acuicultura. Este é o relato que orixe en 2021. Esta é a contestación ás mentiras do Partido Popular. Con esta emenda actualizada, o que o PP pretende é que o Goberno do Estado incumpra cos seus compromisos da Comisión Europea. Sí, están vostedes en contra da legislación europea. Compromisos valorados positivamente por esa Comisión Europea. O que o PP pretende é que o Reino de España sexa obxecto de sanción, é dicir, o Goberno galego incumprindo as leis. Menos mal que o Goberno de España é serio e cumprirá coa lei, evitando unha multa millonaria que pagaríamos todos os españois e que ao PP parece importarlle moi pouco.
Grazas. Moitas grazas. Turno de peche para o autor da proposición. Gracias, señora presidenta. Escoitando as intervencións da oposición, dá a impresión de que hai quen quere reducir esta cuestión a unha simple confrontación política co Goberno de España, pero non é isto do que estamos a falar. Este é un debate sobre como se toman as decisións que afectan directamente ao futuro de Galicia, ao futuro do noso litoral e ao futuro de milleiros de familias que viven do mar. Porque a pregunta de fondo é moi sinxela. É razoable pedir transparencia? É razoable pedir toda a información completa? É razoable pedir participación real das comunidades autónomas costeiras nunha reforma que lles afecta de cheo? Nós, desde o Partido Popular, creemos que sí. Creemos que o Goberno ten que atender as alegacións presentadas pola Xunta, polos concellos e polos sectores implicados. O que non son razoables son as declaraciones do secretario de Estado de Medio Ambiente, nin as súas, señor Fon, porque non se pode nin se debe recorrer a valoracións sobre a intelixencia das mulleres, neste caso da conselleira, para rebater argumentos políticos. É inadmisible, sinceramente, e deberían de pedir disculpas se tuveran un mínimo de dignidade política. Como era aquelo? Soy feminista porque soy socialista. A ver, señor Fon, o Goberno central debería centrarse en compatibilizar as exixencias de Bruselas coa defensa da xente do litoral e da súa actividade. Tampouco é serio afirmar que aquí non hai riscos, porque os hai. Hai risco para a seguridade xurídica das concesións, hai risco para os investimentos, hai risco para miles de empregos ligados á pesca, ao marisqueo, á acuicultura e á industria e ao turismo. Galicia, por tanto, non se pode permitir xogar con esta incerteza. E aquí ninguén cuestiona a protección do litoral nin o cumprimento do dereito europeo, que quede claro. O que cuestionamos é como se está facendo, porque se está facendo sen diálogo, sen planificación, sen estudios de impacto económico e orzamentario, sen cogobernanza e sen respectar a realidade concreta do noso litoral e das actividades que nel se desenvolven. Por iso insistimos, señorías, señor Pérez e señora Fon, o Parlamento de Galicia ten hoxe a oportunidade de defender isto con claridade, por riba das diferencias entre os partidos políticos. Nós o temos claro, non imos permitir que se carguen esta Galicia calidade que tanto nos gusta. Non van a conseguilo. Galicia vai a dar a cara, vai dar a batalla, unha tras outra. E por iso, señorías, nós somos o PP, un partido popular e liberal que defende e defenderá a pesca e o litoral. Nada máis e moitas gracias. Sobre a emenda, señor Fidalgo. Non aceptamos a emenda, presidente. Continuamos coa seguinte proposición non de lei do Grupo Parlamentario Popular de Galicia por iniciativa de dona Cristina Sanz Arias e 6 deputados e deputadas máis sobre a demanda que a Xunta de Galicia debe dirixir ao Goberno central para que transpoña a Directiva Europea relativa ao réxime de franquía do IBE destinado ás pequenas empresas e ao colectivo de autónomos e autónomas. A esta proposición presentouse as seguintes emendas, unha do Grupo Parlamentario Socialista e outra do Bloque Nacionalista Galego. Para defender a proposición non de lei, ten a palabra a señora Noelia Pérez.
Bueno, boa tarde, grazas, presidenta. Con este anuncio de fai un par de horas poderíamos ter retirado a iniciativa que trae o Partido Popular hoxe, pois se creamos non nas promesas do señor Sánchez. Pero comprenderán que a estas alturas da película e coñecendo ao persoaxe seamos escépticos. E o único deste anuncio, o único certo deste anuncio é que o Partido Socialista leva 448 días penalizando aos autónomos españois e galegos sin traspoñer unha directiva obrigatoria. E agora utilízaos como moneda de cambio con Junts. Esa é a única realidade. Así funciona este goberno do Estado, señorías. Funciona chantaje va, chantaje viene. O que non fan por convicción, o fan por supervivencia do señor Sánchez. E, ademais, en privado. Que máis haberá detrás deste acordo, señorías, que aínda non sabemos? Nos imos a participar neste mercadeo. Os autónomos non son moeda de cambio de ninguén e son persoas que merecen respeto, que merecen certezas e que merecen medidas reais que non teñen deste goberno de España. Por iso imos a seguir adiante con este debate, porque non estamos aquí para confiar, senón que vimos aquí para exixir e para garantir. Gustaríame saudar aos representantes da Asociación de Autónomos e Pemes de Galicia que hoxe nos acompañan e que neles visibilizamos a máis de 210.000 persoas traballadoras autónomas galegas que co seu esforzo diario contribúen a facer unha Galicia máis forte, máis dinámica e con máis futuro, e para os que lle pido un aplauso. Señorías, nos imos debater hoxe sobre a implantación dun sistema de IBE franqueado en España. E calquera que nos escoite podería pensar pois que imos a falar un debate, un tecnicismo fiscal, pero non, porque o fondo desta cuestión é unha decisión política. A decisión do goberno do señor Sánchez de non traspoñer en España a Directiva Europea 2020-285, pensada precisamente para simplificar a vida dos pequenos negocios. Unha directiva que permite que autónomos con menor facturación ata 85.000 euros non teñan que repercutir nin declarar o IBE, reducindo así cargas administrativas, facilitando a súa actividade e facéndoos máis competitivos. Isto non é unha ocorrencia do Partido Popular, unha medida impulsada pola Unión Europea, aplicada xa no resto de países de Europa, en a que todos avanzan menos España, que unha vez máis volve a chegar tarde. Repito, 448 días incumprindo con Europa, desoíndo os avisos da Comisión Europea de hoxe no Tribunal de Xustiza Europeo. Un retraso, señorías, que pode non ser inocuo. Bueno, de feito, non é inocuo. Se ao final chegan sancións, non as vai a pagar o goberno, vamos a pagalas todos os cidadáns. Pero tamén ten custo para a credibilidade como país. Desde que goberno o señor Sánchez estamos a gañar fama, pero non precisamente pola nosa seriedade, e o que peor, ten custo en competitividade para os autónomos españois e tamén para os galegos. O goberno do Estado vai tarde, leva máis dun ano perxudicando e deixando fora de xogo as pequenas empresas e os autónomos. Hoxe un autónomo galego, un autónomo español non ten as mesmas oportunidades que noutros países. Máis burocracia, máis custes e menor liquidez. Pero que hai algo ainda máis grave. Xa non é que só non os axuden dentro do país, é que lles están impedindo competir en igualdade de condicións dentro do mercado europeo. Impedindo que un autónomo español, que un autónomo galego que traballa con outros países da Unión Europea poida beneficiarse do réxime de franquía dese país. E como xa non lles chegaba con ese viacrucis aos que o teñen sometido ese goberno progresista do señor Sánchez, no que só progresa il, por certo, coa subida das cotas, coa subida dos impostos, coa inseguridade xurídica, outro deber de castigo por inacción política. Mire, isto vese con total claridade en Galicia. Na fronteira con Portugal, en Tui, por poñerles un exemplo, pero poderíamos falar tamén de varios autónomos de concellos limítrofes de Ourense, os autónomos galegos están perdendo competitividade, non porque traballen peor, que o fan estupendamente, senón porque mentre o goberno de España lles complica cada vez máis sair adiante e lles nega o que Europa lles recoñece, o goberno portugués sí se preocupa, sí xestiona pensando nos seus e si simplifica. Así de sinxelo. Igual que este debate que se suben a este estrado ou suben para defender aos autónomos e poñerse ao seu carón con todas as consecuencias, ou suben para seguir xustificando as políticas do goberno de España que están a asfixialos. Nos hoxe traemos
Unha demanda que ten que ser aplicada con carácter urxente, que non é ningún capricho ni ningún privilexio para ninguén. E que ademais tería outro efecto clave, que é facilitar o emprendemento, facilitar a quen queira iniciar unha actividade que poida facelo con menos cargas desde o primeiro momento, quen queira abrir un negocio, quen queira impulsar o autoemprego e quen queira dinamizar a economía local. E miren, se o IBE franqueado estáse a aplicar en toda Europa, excepto en España, se foi demandado en reiteradas ocasións polas PEMES e polos autónomos, se foi negociado coas organizacións de autónomos e o Ministerio de Facenda durante meses, e se o Goberno de España leva dicindo meses que está en tramitación, pero en realidade non hai avance ningún, a pregunta que se fan hoxe milleiros de autónomos é inevitable. Por qué? A pregunta é por qué non o puxo aínda en funcionamento cando, por exemplo, o 35% dos autónomos viu caer a súa facturación en 2025, cando un 63% declara ingresos anuais por debaixo do salario mínimo interprofesional, e vostedes o saben, ou cando o 93% dos autónomos, ademais de asfixiados fiscalmente, din que están sobrepasados polo aumento da carga administrativa. Falta de xestión podería ser, falta de interese tamén podería ser, vindo de quen ven, ou de todo un pouco, non? Ou da dobre vara de medir do goberno cando lle convén, ou das prioridades do Partido Socialista, porque exemplos hai. Miren, a Directiva Europea de Residuos, vamos, a suba do recibo do lixo de toda a vida, para que nos entendamos, que foi transposta ao ordenamento español con impostos que engadiu o señor Sánchez, que Europa non lle obrigaba e que nos subiu o recibo a todos, pero podíamos falar da Directiva de Plataformas Digitais, a dos plásticos dun só uso. Todas estas foron transpostas a unha velocidade impresionante, con suma rapidez, e todas teñen algo en común, a que non se imaginan o que é, señorías, recadar máis. Máis ingresos para o goberno, caramba, cando as medidas son para axudar as familias, para aliviar os autónomos, hai retrasos, pero cando as medidas son para que o goberno de España sega a ingresar máis, aí sí que vai áxil o Partido Socialista. É moi difícil de entender que, mentres Europa trata de facilitarlles a vida, o seu propio país non o faga. E está claro, e acabamos de velo, que non é falta de capacidade, que é falta de vontade. E isto ten responsables, non? Eu quero lles enseñar unha foto para que vexan os responsables. E hoxe quedou máis claro que nunca con este decreto. Son os xefes dunha banda de saqueadores que levan saqueando desde o ano 2018 aos autónomos e ás empresas deste país. Ollo os andaluces que agora acaban de convocar eleccións e o señor Sánchez quere mandarlle para ali a unha das xefas do maior clan de saqueadores deste país, para as empresas, para as PEMES e para os autónomos. Pero non son só eles os responsables, señorías, tamén son responsables quen os respalda, quen eso xustifica e quenes están a permitir todo isto. E teño que mirar para as señorías do Partido Socialista de Galicia e para as señorías do Bloque Nacionalista Galego. Ten agora un turno de intervención, se quere. Non poden vir aquí querendo venderlle aos autónomos que os defenden e en Madrid apoiar mansiños decisións que os perxudican. Non se pode sobrar e sorber, nunca se pudo. E vostedes tampouco poden facelo ao mesmo tempo. Por iso hoxe lle pido que se unan ao Partido Popular, que se deixen de excusas. Non sei quen vai defender esta iniciativa por parte do Bloque Nacionalista Galego, pero aquí hai un deputado en segunda fila que ten unhas ganas de falar impresionante sempre que non lle toca. Sempre que non lle toca. E que irrespetuoso co resto de diputados que están aquí subidos no seu turno da palabra. Totalmente irrespetuoso. E sigue sendo irrespetuoso. Reitero, eu lles pido que se unan ao Partido Popular. Remate. Se remato, presidente. Que se deixen de excusas con emendas que non lle solucionan nada nin as persoas traballadoras autónomas nin as pequenas empresas en Galicia, e que lle exixan ao señor Sánchez a exención do IBE para máis de 100.000 autónomos galegos e persoas que queren emprender en Galicia, para que poidan ter prezos máis competitivos, un alivio das cargas administrativas e podan facer o que mellor saben facer, que é traballar e sair adiante. Máis nada e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Patricia Iglesias.
Gracias, presidente. Boas tardes a todos e a todas. Saúdo tamén o presidente da Asociación de Autónomos e PEMES de Galicia. O que está pasando neste Parlamento é, sinceramente, preocupante. Case o 70% das iniciativas aprobadas nesta Cámara diríxense ao Goberno de España. Todo é culpa do malvado Pedro Sánchez, o que, por certo, aínda que lles doa ben na bancada do Partido Popular, está liderando a nivel internacional unha guerra ilegal ao que seguiron logo o resto dos líderes europeos, incluso a señora Meloni. Que isto ocurra neste Parlamento amosa que non existe un verdadeiro control democrático do Executivo galego. É un desprezo descarado o traballo dos deputados e deputadas que nos sentamos aquí neste Parlamento. E iso ten un único responsable, o Partido Popular de Galicia, convertido nunha verdadeira pisonadora institucional. A cabra tira o monte, sigue tirando. Pero máis grave, o fondo político é que realmente o señor Rueda non goberna para Galicia, confronta para Galicia. Por qué? Porque dirixe todo cara a Madrid, executa as instruccións de Génova 13 e segue a un líder estatal desnortado, incapaz de dicir de forma clara non a unha guerra ilegal, como antes foi equidistante co xenocidio de Gaza e ora co que se está cometendo o xenocidio no Líbano. Mentres, evidentemente, seguen caída libre nas enquisas, esas do CIS que tanto non lle gustan, pero, mentras tanto, aquí, en Galicia, ten consecuencias directas. Como dicía, o 70% das iniciativas desprezando a este Parlamento diríxense ao Goberno de España. O Goberno segue sen exercer as súas competencias exclusivas, importantes e que teñen incidencia na vida dos galegos, a sanidade, a educación, a vivenda, a pesca, o agro e as iniciativas do Partido Popular. Onde están interpelando o Executivo galego? Ou chegando o señor Rueda de novo tarde para responder a tempo as consecuencias dunha guerra ilegal? Facendo únicamente de carteiro as declaracións onte ruíns de criticar o plan de choque coas medidas anticrisis dunha guerra ilegal de 5.000 millóns de euros que van a favorecer os galegos e as galegas. Que declaracións máis ruíns as de onte do presidente Rueda? Iso é ter realidade institucional, señora Pérez. Porque o Goberno galego pouco nada lle preocupa, evidentemente, os problemas dos galegos e as galegas, iso que se amosa. Pouco ou nada lle preocupa aos deputados do Partido Popular dirixir as iniciativas, as competencias exclusivas que ten o Executivo galego. O único que lles preocupa é buscar e rebuscar para confrontar co Goberno do malvado Pedro Sánchez. Esta iniciativa é un exemplo desa buscada de confrontación. Por que? Evidentemente, non busca axudar as PEMES nin as autónomos. Por que? Porque o Parlamento non ten competencia para transpoñer unha directiva europea sobre o tema do IBE, señora Pérez. Non ten competencias. Por que dirixe esta iniciativa aquí neste Parlamento? Por que dirixe esta iniciativa aquí neste Parlamento? A realidade é clara, señora Pérez. A transposición da directiva 220/2085 para axudar as PEMES e os autónomos xa está en tramitación no Congreso dos Diputados. Está en tramitación. Entrou xa no rexistro do Congreso. Tarde, é certo, e admito, tarde, pero chegou e se está tramitando. Por tanto, señorías do PP, señora Pérez, chegan tarde e chegan mal. Chegan tarde e chegan mal. E veñen aquí a facer o teatrillo político aos que nos teñen acostumados, todo culpa do malvado Pedro Sánchez. E que é o que se pretende con esta directiva en tramitación xa a transposición no Congreso dos Diputados? Pois preténdese, permite aos pequenos negocios que non cobren o IBE e tamén que non o declaren se teñen unha facturación inferior a 100.000 euros. E recóllense medidas de simplificación e reducción de burocracia para pequenos negocios. En tramitación xa no texto, evidentemente que se vai a transpoñer. Ademais, compre dicir, para ser rigurosos no debate técnico, que realmente o sistema de IBE franquiciado é unha opción da directiva, non é unha obriga para os Estados membros. Pode consultalo, señora Pérez. En España opta por non aplicar o sistema de franquía para PEMES e autónomos por unha razón ben sinxela, que todos os que nos están escoitando poden entender. Porque xa temos sistemas mellores para as PEMES e os autónomos, como son, e sabe, o réximen simplificado do IBE e o recargo de equivalencia. Ademais, na transposición en marcha, si se acolle a posibilidade de que as PEMES e autónomos españois que teñan negocio noutros Estados membros podan acollarse ao sistema de franquía. E sabe ben tamén como a min.
Isto é gobernar e non é facer titulares e confrontación. E os datos, ademais, desmenden o relato do PP que tanto lles gusta, que realmente o Goberno de España non atende aos autónomos e as PEMES. Son bulos e absolutamente falta de datos e absolutamente falta de rigurosidade. Datos do INE ou datos do BOE, según prefire. 3 millóns de PEMES en 2025, máis do 4,3% respecto ao ano anterior. Máis de 2 millóns de pequenas empresas con empregados e empregadas. Vendas e beneficios, incremento próximo ao 30% nos últimos 7 anos do Goberno socialista. Axudas do Goberno de España sen precedentes nos autónomos e tamén as PEMES. Tarifa plana de 80 euros a Seguridade Social para novos autónomos durante o primeiro ano. Capitalización por pago, un pago único que permite cobrar todo o paro de golpe para investir no inicio dun negocio. Prestación por cesamento da actividade. É o chamado paro dos autónomos que se pode solicitar se o negocio pecha. Axudas do kit digital. Axudas económicas para modernizar o negocio das PEMES, das microempresas, dos autónomos, páxina web, redes sociais, xestión de clientes, etc. O crecemento sen parangón de autónomas mulleres emprendedoras con microcréditos de ata 25.000 euros sen aval e programas de asesoramento. Os axudas para transportistas autónomos de ata 30.000 euros para maiores de 63 anos. Datos, rigurosidade, datos do INE e datos do BOE, señora Pérez. Evidentemente, hai desafíos aos autónomos, hai desafíos para as PEMES, pero o Goberno de España non os abandona. Galicia, evidentemente, perde con esta estrategia de confrontación. Señorías, esta iniciativa é necesaria para o Parlamento galego porque non temos competencias para transpoñer unha directiva. Chega tarde porque xa se está tramitando no Congreso dos Diputados a directiva do IBE. É profundamente oportunista porque non busca axudar as PEMES e os autónomos e perpetuar a falta de respeto polos traballos de deputados e deputadas deste Parlamento. Moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Alfonso. Boa tarde a todos e a todas. Obrigado, señor presidente. Benvidos os representantes das persoas autónomas. Antes de nos pronunciar sobre esta iniciativa sobre as persoas traballadoras autónomas, consideramos importante dar un par de datos, así como facer algún comentario que sirvan para entender a situación deste colectivo, que sirvan tamén para desmentir algunha das afirmacións máis recorrentes do Partido Popular e que sirvan finalmente para explicar a nosa emenda, a nosa proposta, unha proposta que sí é competencia da Xunta de Galiza e deste Parlamento. En primeiro lugar, sobre a importancia deste colectivo no noso país, na Galiza abondará a dicir que estamos a falar de máis de 200.000 persoas, o que equivale case a unha cuarta parte das persoas afiliadas ao réxime xeral. É dicir, trátase dun colectivo moi numeroso e con un peso relativo no conxunto do emprego moi elevado, máis que no conxunto de España, onde as persoas autónomas non chegan a ser un quinto das persoas afiliadas ao réxime xeral. Así que, comparativamente, este colectivo é máis numeroso e, polo tanto, máis importante na Galiza que en España. En segundo lugar, o número de persoas autónomas na Galiza non deixa de minguar desde o primeiro goberno do señor Feixóo. Concretamente, desde o ano 2009, perdéronse o 12,4% dos empregos por conta propia no noso país. Unha perda de empregos moi elevada que significa, sen dúbidas, unha profunda crise do colectivo. En terceiro lugar, un desmentido. Os representantes da Xunta xustifican esta caída das persoas afiliadas ao réxime de autónomas dicindo que vivimos unha época de creación de emprego e que as persoas autónomas deixan os seus negocios para incorporarse ao traballo asalariado. Segundo os tres representantes da Xunta, o autoemprego sería, polo tanto, un refuxio en tempos de crise. Mais os datos din que isto é falso, porque o emprego autónomo cae na Galiza
dun xeito claro e sostido desde o ano 2009, independentemente do contexto económico ou da creación ou destrucción de emprego asalariado, con unha fugaz excepción no ano 2014 que non tivo maior trascendencia. Unha caída que se produce na Galiza, pero que non se produce en España. En España, o emprego autónomo segue a mesma tendencia que o emprego asalariado. Cae cando se contrae o emprego e medra cando se crea emprego. No mesmo período, é dicir, desde 2009, Galiza perdeu 12,4% do emprego autónomo, mentres España medraba un 3,6%. En consecuencia, as xustificacións da Xunta para explicar a caída do emprego autónomo tan acusada no noso país non se sosteñen. Ou dito de outro xeito, son unha mentira para ocultar a crise do colectivo e para ocultar tamén a súa falta de preocupación e a súa falta de políticas para protexer ou promover o emprego autónomo. Outra afirmación que queda desmentida á vista dos datos: a especial sensibilidade do Partido Popular cara ao colectivo dos autónomos. Desmentida, reitero, á luz dos datos que vimos de ver, mas sobre todo desmentida pola historia recente e a lembranza do que foron os gobernos de M. Rajoy e o ministro Montoro para as persoas autónomas. Non hai xestoría en toda Galiza que non recorde o ministro Montoro como o ministro que máis aumentou a carga fiscal e as inspeccións contra este colectivo. E todo ao mesmo tempo, por certo, que participaba nunha trama para facer reformas legais que favoreceran as grandes empresas. Isto non o di o BNG, dio a Fiscalía Anticorrupción. Con esas grandes empresas sí que hai sensibilidade por parte do Partido Popular. Non coas persoas autónomas, insisto, as que lles aumentaron a carga fiscal e as inspeccións. E xa para comenzar coa explicación da nosa emenda, da nosa proposta. Desde o BNG entendemos que o Goberno da Xunta debe ser coherente coa importancia que as persoas autónomas teñen no noso país. E hai que recoñecer esa importancia con feitos e non con palabras. Recoñecer esa importancia significa, antes de nada, que poidan participar na elaboración das normas que regulan o seu traballo no sentido máis amplo. O traballo, as súas prestacións, a súa protección social, e que poidan participar tamén na avaliación das políticas públicas que lles afectan, por exemplo, os prezos dos alugueiros dos locais comerciais, auténtico pesadelo do sector. Recoñecer esa importancia significa que dispoñan dun organismo de participación permanente e independente, igual que existe, por exemplo, un Consello Galego de Relacións Laborais onde as persoas traballadoras por conta allea participan a través dos seus representantes. Do mesmo xeito, debería existir un organismo semellante para as persoas traballadoras por conta propia. De feito, o colectivo ven reivindicando a constitución dun observatorio galego a semellanza do que existe a nivel estatal e que, por certo, xa están replicando outras comunidades autónomas, algunhas gobernadas polo Partido Popular. En ningún outro sitio tería máis sentido que aquí na Galiza, onde, como dixemos de inicio, representan un volume moi importante do total do emprego do noso país, case unha cuarta parte, e ademais sofre unha profunda crise. Dirán vostedes que xa existe unha mesa do traballo autónomo. Nada que ver. Non pode compararse unha reunión ocasional das organizacións de persoas autónomas coa Xunta, case sempre coa finalidade de que a Xunta se faga autopropaganda, coa existencia dun organismo, como dicimos, permanente e independente, a réplica galega do Observatorio Estatal. Nada que ver. O lóxico e coherente coa súa importancia na Galiza sería que as organizacións galegas, apoiadas pola Xunta, puideran opinar e manifestar as súas necesidades e as súas propostas desde o noso país, atendendo a nosa realidade. Propostas destinadas tanto á Xunta como ao Goberno español. Por que non? Por iso, o primeiro punto da nosa proposta é a constitución deste Observatorio do Traballo Autónomo e o segundo punto sería que desde este observatorio as organizacións galegas opinen e fagan propostas sobre as principais problemáticas que afectan ao colectivo. Propostas concretas feitas desde a nosa realidade, destinadas, por exemplo, a conseguir unha cotización xusta vinculada aos ingresos reais, unha protección social plena, o acceso efectivo ao cese de actividade, políticas públicas que corrixan a escalada dos prezos dos alugueiros comerciais e medidas feministas específicas que garantan a protección das mulleres autónomas fronte á violencia e á discriminación. Estas son as problemáticas máis importantes detectadas no Observatorio Estatal.
a través de varios estudos e informes. Cales serían as conclusións e as propostas das organizacións galegas? Démoslles a importancia que teñen, démoslles os medios, o foro e a ocasión de participar nestes debates. E, finalmente, sobre a transposición da directiva, a súa proposta. Antes de coñecer o anuncio feito polo Goberno, que nos trasladou aquí a portavoz do Partido Popular, a emenda xa presentada polo PSOE xa nos anunciaba que esta transposición estaba en trámite, e as organizacións de persoas autónomas consultadas polo BNG que nos decían que teñen o compromiso do Goberno español de que estará lista para entrar en vigor a partir do 1 de xaneiro do ano que ven. Nada extraño esta demora. Cando gobernaba o Partido Popular no Goberno de España, tamén as demoras para facer a transposición da normativa da Unión Europea eran semellantes. Con esta información, a súa proposta e este debate perdería toda a súa funcionalidade, porque o Partido Popular o único que interesa con esta iniciativa é que se faga a transposición da norma da UE sen máis matices, nin territoriais nin de outro tipo. Poderían vostedes presentar esta mesma iniciativa en Madrid ou en Murcia. Ningunha referencia á problemática e á profunda crise deste colectivo na Galiza. O terceiro punto da nosa emenda consiste precisamente en que sexan as persoas autónomas, a través dese observatorio galego que propoñemos e que reivindica o sector, quen poida opinar sobre como debe facerse esa transposición, porque hai temas importantes que quedan a decisión do Goberno español que condicionan por completo a súa aplicación, por exemplo, o volume de facturación. A vostedes parece que lles resulta indiferente se o límite se fixa nos 85.000 euros do tope ou en 20.000, por exemplo, tal como fixeron outros estados da Unión Europea. Coñecer a realidade do sector na Galiza e avaliar cales poden ser os efeitos da aplicación da directiva con un límite ou con outro sería importante. Coñecer os perfís das persoas autónomas no noso país en función do seu volume de facturación, se teñen moitos clientes finais ou se teñen moitos inputs e, polo tanto, interésalles facturar con IVE para poder descontar o soportado. Ou coñecer se vai ter algún custo na recadación para as arcas públicas galegas. Non queremos ver de novo o presidente Rueda dicindo que as axudas que propón o Goberno español están moi ben, pero que habería que preguntarlle antes a él porque repercuten na facenda galega. Nos concordamos totalmente coa necesidade de que sempre, absolutamente sempre, o Goberno galego e as organizacións representativas do noso tecido productivo sexan consultadas. Así que entendemos que as declaracións do presidente Rueda que aparecen hoxe en prensa, que van no mesmo camiño que a nosa proposta, son un anuncio de que aceptarán vostedes a nosa emenda neste debate. Mais nada e obrigado. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Pérez López. Grazas de novo, presidente. A verdade é que é moi difícil contestarlle porque me hubiera gustado que esta iniciativa a tomaran máis en serio. Señora Iglesias, non a guerra, non lle parece guerra suficiente a que ten aberta o seu goberno que vostedes defenden cos autónomos desde o ano 2018. Mire, veo aquí a falar de autónomos e nomeou a guerra 20 veces. O Líbano, Gaza, o CIS, falou vostede de desprecio. Vaya desprezo aos autónomos de todo o país, pero tamén aos autónomos galegos por parte do Partido Socialista. Aos autónomos nomounos 3 ou 4 veces, porque se equivocou. Mire, di que o Partido Popular chegou tarde e chegou mal. O que chegou pronto foi o Partido Socialista. 448 días que tiña que levar xa en vigor esa normativa en España. E que de verdade fai falta ter máis cara que a espalda, para vir aquí a decir eso. Está en tramitación. A menos gustaríanos que nos explicara que é o que está en tramitación, porque hoxe en privado, o presidente do goberno en privado lle dixo a Junts que vai apoiar unha PNL que teñen presentado no Congreso. Esta PNL, señora diputada do Partido Socialista, do grupo de Junts, que é o que estaba en tramitación no Congreso, a quen máis queren seguir engañando. E recórdolles que unha PNL non é vinculante, por iso falaron en privado,
que despois do anuncio desta mañá seguimos exactamente igual que estábamos. E vostedes siguen engañando aquí, desde este estrado, aos autónomos galegos e ás autónomas galegas. Non hai máis. Esa é a lectura da súa intervención de hoxe, ademais dunha falta de respeto a quen arrisca neste país. Unha falta de respeto. Reitérolle, ningunha tramitación. Ningunha tramitación. E dixo vostede unha verdade, que era opcional. Claro que é opcional. Por iso lle dixen hoxe que isto non era técnico, este debate, que era político. Tan opcional que vostedes non a implantaron, pero non a implantaron porque, mire, o clan do que lle falei antes. Sabe por que non a implantaron? Porque cada ano que non a implantaron recaudan 508 millóns dos autónomos, tamén dos autónomos galegos. Porque queren seguir recaudando diles. Ese é o motivo de non implantala, señorías. Mire, señora Iglesias, por certo, quen puxo en marcha a tarifa plana dos autónomos foi Mariano Rajoy. 2013, dentro da lei de apoio aos emprendedores. E que hasta eso, señorías. E, por certo, fixe un relatorio de todas as axudas do goberno estatal, pero olvidouse de decir as que lles están reclamando aos autónomos galegos que lles concederon en plena pandemia e lles están reclamando 4 anos despois, aínda nestes momentos. De verdade que é unha tomadura de pelo todo o que viñeron facer aquí. Miren, que casualidade, non? Que apenas fai unha hora coñecíamos a verdade. Que o goberno sí podía haber activado o IBI franquiciado, sí podía cumprir con Europa, e saben cando fai? Cando necesita pois salvar un decreto. Podía facelo, pero non quixo facelo e preferiu seguir exprimindo aos máis de 100.000 autónomos que poderían beneficiarse en Galicia. E o vai aplicar pois cando necesita para sobrevivir, non cando necesitan os autónomos, cando necesita o goberno. O mellor dito, cando necesita Pedro Sánchez. Polo tanto, a súa emenda chega tarde, mal e non foi máis que unha coartada para lavarlle a cara ao señor Sánchez neste Parlamento galego. Acabamos de escoitalo do presidente, tamén fai unhas horas, do presidente dunha organización de autónomos a nivel estatal. Meses dándolle as costas aos autónomos e ás pequenas empresas, e suceden cando non lle saen os números no Congreso. Isto non é política económica, señorías do Partido Socialista de Galicia. Isto é oportunismo e hoxe quedaron máis que retratados. E a súa emenda, a igual que a do Bloque Nacionalista Galego, en vez de ser unha solución para os autónomos, non é máis que unha excusa. Mentres nos pedimos aquí axilidade e urxencia, vostedes veñen a seguir disparando hacia outro lado, derivando a súa mensaxe para seguir rendíndolle pleitesía ao señor Sánchez e a retrasar que se aprobe esa medida. Gracias. Moitas grazas. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa de doña María del Carmen Rodríguez da Costa, sobre as medidas que debe tomar a Xunta de Galicia no referido á tramitación das axudas destinadas a paliar os danos nas explotacións agrarias, gandeiras e apícolas producidos polos incendios forestais do pasado verán. Hai unha autoemenda e non é máis. Por lo tanto, para formular a proposición non de lei ten a palabra a señora Rodríguez da Costa. Pois moitas gracias, presidente, e boas tardes a todos e todas. Señorías, se alguén tiña dúbidas sobre como está a actuar a Xunta de Galicia en materia ambiental e forestal, pois creo que estes días é o exemplo perfecto que despesa calquera dúbida. O pasado mércores reuníase o Consello Galego de Medio Ambiente, no que se incluía na orden do día nada máis e nada menos que o anteproxecto da Lei de Loita Integral contra os Incendios Forestais de Galicia, a lei que levamos solicitando as socialistas dende o ano 18. E, sen embargo, o que atoparon os membros do Consello de Medio Ambiente foi todo o contrario ao que cabería esperar. Non houve unha explicación do contido do anteproxecto, non se aclarou se o texto incorporaba
cambios achega respecto ao documento do ano 2023, ese mesmo texto que levan anos gardando nun caixón. E o que presentaron foi, alucinen, un PowerPoint. Un PowerPoint para unha lei clave, un PowerPoint en vez de encanto dun debate. E o malestar foi tal que no propio Consello varios dos seus membros chegaron a pedir a dimisión da Conselleira de Medio Ambiente. Pero que se isto fose pouco, esta mesma semana está convocado o Consello Forestal, o órgano específico onde toca abordar con rigor a política forestal galega, e ese anteproxecto de lei nin siquiera figura na orden do día. É dicir, preséntase de maneira superficial onde non corresponde e ao mesmo tempo evítase o debate no órgano onde realmente se debería producir. Isto é a forma de gobernar do Partido Popular, de costas aos órganos consultivos e tamén a este Parlamento e aos galegos e as galegas. En ese contexto, cando ademais se producen cesamentos nas dúas direccións xerais principais, claves, a de planificación e defensa do monte, estamos simplemente, non nos enganemos, ante un cambio de persoas, pero non existe a vontade de cambiar as políticas. Seguimos instalados no mesmo modelo de sempre, un modelo que chega tarde, que reacciona cando o problema xa está en riba da mesa, pero que non planifica nin prevén. Os incendios deste pasado verán volveron deixarlo en evidencia. Falamos de explotacións agrícolas, gandeiras e apícolas que perderon pastos, maquinaria, instalacións e medios de produción. E falamos de persoas que tiveron que asumir custos inmediatos para poder seguir adiante. E a ese drama, señorías, non se lle pode responder con burocracia, non se lle pode responder con meses de espera, non se lle pode responder de novo chegando tarde. Porque aquí falamos de algo esencial para este grupo parlamentario, da continuidade de explotacións no rural galego. Estamos falando de que unha familia poida seguir vivindo no seu concello e non teña que marchar. E en resposta, a esta situación, a Xunta si aproba a orden do 29 de agosto de 2025 para canalizar esas axudas que se presentaron como extraordinarias e de emerxencia. E meses despois da convocatoria, a maioría das axudas, señorías do Partido Popular, siguen sin resolverse. E non a valoración, un dato recoñecido pola propia Xunta que decía que o 61,3% das solicitudes continúan en tramitación a preguntas desta diputada na pasada Comisión 7. Falamos de 1.500 solicitudes, das cales máis de 1.300 corresponden á miña provincia, a provincia de Ourense, casi o 90%. Porque Ourense, obviamente, é o epicentro dos incendios forestais. Unha provincia que leva anos sufrindo esta perda de actividade continuada no sector primario. Hoxe, Ourense conta con apenas 3.740 afiliados na agricultura e na gandería, o mínimo histórico por as políticas do Partido Popular. E neste contexto, atrasar estas axudas e poñer en risco a continuidade desas explotacións que xa están nunha situación límite. E cando as axudas chegan tarde, deixan de cumprir a súa función. E a explicación que deu o director xeral na comisión non resolve esta situación, ao contrario, pon en evidencia as contradiccións, porque dice que a orden é sinxela, que apenas ten burocracia, pero despois se utiliza a burocracia, os requerimentos, as inspeccións de campo, a existencia de varias liñas por expediente ou a dispersión territorial como xustificación do atraso. En que quedamos? Pero hai algo aínda máis preocupante. Preguntamos claramente que medidas de reforzo, tamén decía antes a miña compañera Laira Méndez preguntaba por esta cuestión, que medidas de reforzo de persoal ou de reorganización administrativa se adoptaron para garantir a tramitación destas axudas. Pois tampouco contestaba o director xeral. Outras administracións, pola contra, actuaban de outra forma e despois, se quere, se yo explico. Agora falemos do Pladiga, porque en Galicia, por desgracia, a tempada de incendios empeza antes que se aprobe o Plan de Prevención de Incendios Forestais, porque xa levamos 3 incendios na provincia de Ourense. Viana, o Surés, que é Reano, sí, e Ano tamén, e Monterrey.
O Pladiga o anuncia o presidente da Xunta onte a bombo e prato que se vai a aprobar o Pladiga. Pero claro, tamén hai que decir toda a verdade. Este anuncio chega 5 meses tarde e aínda non se aprobou. 5 meses despois do prazo que marca a propia normativa. E o Pladiga, como saben, é instrumento clave central da política de prevención. Vou repetir a palabra, prevención, porque non a interiorizan, dende logo. É defensa contra incendios, que é o que define os medios e as medidas preventivas. E se ese instrumento chega tarde, pois a conclusión é obvia, non se fai a prevención e os incendios están enriba das nosas cabezas. Porque cando hai a falla a planificación, temos máis riscos, máis danos e territorio exposto. E despois que pagar axudas. Se fixeran prevención, non se pagarían estas axudas polos danos. E o que se presenta como unha medida estrela, unha aplicación móvil, pois foi unha aplicación que pedía o noso secretario xeral, José Ramón Gómez Besteiro, este verán do ano 2025. E que esta aplicación para que a xente tivera información a tempo real dos incendios que acontecían, porque en moitas ocasións non sabíamos por que carreteras podíamos circular e estábamos en Ourense con un peligro potencial. Porque esa mesma proposta, como decía, sempre chegan tarde, señorías. Isto non vai de anuncios, non vai de titulares, porque o presidente Rueda decía que a ver se en xulio estaba esta aplicación en marcha, non? Isto vai de aplicación, de planificación real e, sobre todo, de prevención efectiva. Por eso, esta iniciativa non se limita a analizar o que pasou, vai máis alá, propón medidas concretas, propón agilizar esa tramitación de axudas, propón reforzar os medios administrativos, propón garantir a transparencia e, sobre todo, introduce unha emenda que consideramos clave. Esa publicación do Pladiga, garantindo o carácter participativo, escoitando o Consello Forestal, pero tamén incorporando as achegas que realicen en ese Consello o sector, e ademais incorporamos outra proposta que consideramos igual de importante, a elaboración dese informe de avaliación do Pladiga de 2025. Este establece o propio dictamen do ano 2018, porque se non coñecemos os incendios, por que acontecen, que medidas preventivas se realizaron, cales non se realizaron, os erros e tamén os acertos do Pladiga do ano anterior, pouco podemos corrixir no novo modelo. Entón, esperamos, señorías, que aproben esta iniciativa en positivo para que os incendios deste verán 2025 sexan de menor intensidade. Nada máis. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor Fernández Fernández. Presidente, señorías, vou empezar por isto último que estaba falando a señoría do Partido Socialista, que é do Plan de Prevención e Defensa contra os Incendios de Galicia, que eu diría que se resume no Plan de Incendios de Galicia. E resúmese nese Plan de Incendios porque non hai análisis de fallos, non se fai previsión ninguna, non hai seguimento, é un copia e pega en moitas partes, tarde, mal e arrastro é cando se aproba, e, por último, non soluciona absolutamente nada ano tras ano. Isto é o plan que lle chaman Pladiga. Plan de Incendios de Galiza, para ser máis exactos. Señorías do Partido Popular, vostedes teñen unha memoria frágil e selectiva. Parece que moitas veces non se lembran do que pasou o verán pasado, ou é que non se queren lembrar. Por iso, voulles lembrar un par de cousas. A primeira, señorías do Partido Popular, o verán pasado, pois Galiza viviu unha auténtica catástrofe con a vaga de lumes que arrasou
por completo o noso país cunhas 150.000 hectáreas queimadas. A situación orixinada por esta vaga de lumes mostrou perfectamente o grado de indiferencia, ineptitude e inutilidade dos dirixentes do Partido Popular na Xunta de Galicia, unha desidia de proporcións nunca vistas no noso país. Foron os lumes que provocaron os incendios máis grandes da historia. Un fracaso estropitoso que trouxo unhas consecuencias moi graves económicas, sociais e medioambientais. Esta desastrosa vaga de lumes deste verán arrasou con todo o seu paso, con perdas catastróficas no sector agrario. Arderon pastos, viñedos, soutos, forraxes, explotacións de gando, colmeas, maquinarias, montes. Se falamos de gando, pois ardeu gando, naves, palleiras, instalacións, peches, maquinarias, pastos, forraxes, ervas, silo, nun volume moi cuantioso. No viñedo, centos de hectáreas afectadas, fundamentalmente nas de Monterrei e Valdeorras, pero tamén na Ribeira Sacra e no Ribeiro. Nos outos, perdas de centos de hectáreas de soutos nos que se perdeu a colleita incluso os propios castiñeiros. Na apicultura, pois queima de colmeas, eliminación do seu hábitat, perda da produción. Para facer fronte pois, a estas graves danos provocados por estes incendios, do mes de agosto e tamén do mes de setembro, a Xunta de Galicia sacou un decreto de axudas, con toda a clase de fanfarria, propaganda, boato, unhas axudas que, segundo o señor Rueda, publicábanse para dar resposta a eses cuantiosos danos provocados por esta xigantesca ola incendiaria. A segunda cuestión a que me quero referir, señorías do Partido Popular, e se lembran a comisión do 26 de setembro do ano 2025. Refiro á comisión sétima deste Parlamento. Se lembran que se nesa comisión se debateu unha proposta do BNG, unha proposta na que insistíamos e na que lles indicábamos a vostedes que estábamos ante unhas axudas cunha excesiva burocracia, que son moi complicadas, con moito nivel de documentación e que non resolven o grave problema creado polos catastróficos incendios ás mulleres e homes que viven no rural e que da produción agraria. Unhas axudas insuficientes e cara á galería que non van poder ser cobradas por un gran número de afectados e afectadas, sobre todo as pequenas explotacións familiares as que teñen unha actividade complementaria. Unhas axudas que non van resolver os problemas creados no sector agrario por esta catástrofe. Unhas axudas ideadas fundamentalmente para non ser pagadas. É dicir, que se fai e non facer nada. Dende o BNG pensamos que estas axudas tiñan que servir para que o sector agrogandeiro siga no noso rural e non sufra as consecuencias destes graves incendios dunha forma definitiva que os leve a abandonar as zonas queimadas. É polo que no BNG incidimos nese momento en cambiar determinados aspectos para mellorar a xestión das axudas, para que fora máis áxil e solucionar esas eivas que todos víamos. E así propuxemos ese día que se eliminara a excesiva burocracia, que chegaba a unha tramitación simple pola contra desta orden complicada, burocrática, farragosa e difícil, pois que para que necesitábamos todo eso, para que necesitábamos memorias, informes, se despois tiñan que ir os técnicos da Xunta a corroborar toda esa documentación que se presentaba. Non sería mellor facer unha declaración previa vinculante que servira de solicitude? Pois non. Tamén pedíamos que se contemplara o lucro cesante para todas as explotacións. Ou é de que van vivir as persoas dedicadas á apicultura neste ano 2026 se as abellas non teñen vegetación e flores nos montes? De que van vivir os viticultores e as viticultoras ata que comecen as viñas queimadas a producir? E os outros, ata que se restablezan e produzan? Que beneficios producen? Pois as mulleres e homes que viven no rural, que viven das explotacións agrarias, pois comen todos os días, teñen esa manía. E para o ano tamén terán que seguir comendo e seguir vivindo. Polo tanto, señorías do Partido Popular, esa foi a nosa proposta. E saben que fixeron vostedes ante esa proposta de mellora destas axudas? Sabe que actitude tomaron vostedes? Non sei se o lembran, señorías do Partido Popular. Pois fácil, foi a súa actitude de sempre,
que é votar non a esta proposta que iba encaminhada a mellorar as axudas. Señorías, que quixen dicir con todas estas cuestións, con estas dúas cuestións? Primeiro, pois que había un grave problema e que estas explotacións necesitaban axudas. E, en segundo lugar, que esta orden de axudas tiña moitas deficiencias. É dicir, que estaban avisados. Sabían que iba a haber moitos problemas na tramitación. E agora están á vista os resultados desta nefasta xestión das axudas. E por dar uns pequenos datos que xa se comentaron na comisión, o propio director xeral os comentou na comisión, deu os datos concretos das axudas e falou de que se registraron 1.550 axudas, solicitudes de axudas, das cales 1.358 son das comarcas de Ourense, das comarcas arrasadas en Ourense por esta vaga de lumes. E saben cantas aprobaron nestes 5 meses despois de acabar o prazo de solicitude? Pois 297, que significan o 19%. E pagadas 233, o 15%. E cantas en tramitación? Despois de 5 meses, 1.020 solicitudes, que é o 66% do total. 5 meses despois de rematar o prazo de solicitudes, a Xunta do Partido Popular ten o 66% das solicitudes en tramitación. E o presidentiño, o señor Rueda, dicindo que se iban a aprobar todas para rapidamente e cos afectados iban ter o diñeiro antes de que acabara o ano 2025 na súa conta. Propaganda, propaganda e máis propaganda. Señorías, coñecen o artigo 44.2 da orden de axudas? Pois voulles ler textualmente un párrafo dese artigo. O director xeral ditará a correspondente resolución de concesión da axuda e o seu importe previsto no prazo de 2 meses contado a partir da data de remazo do prazo de solicitude. Transcorrido dito prazo sin que se ditase e se notificase a correspondente resolución, o interesado ou interesada poderá entender rexeitada a súa solicitude. Señorías do Partido Popular, por si non leron ou non entenden o parágrafo, saben o que significa? Pois este artigo significa que o prazo para resolver as axudas acabou o 31 de decembro de 2025. Que tamén indica que como non se resolveu, pois enténdese que estas solicitudes están rexeitadas. Iso é o que dice a orden de axudas que sacou a Xunta de Galicia. Pois eu, ante esta situación administrativa, culpa da Xunta do Partido Popular, culpa da nefasta actuación da Xunta de Rueda, que non é capaz de xestionar unha soa das axudas. Que significa que estes 1.020 expedientes que están sen aprobar a estas alturas pola neglixencia desta Xunta van ser denegados por silencio administrativo? Iso é o que significa? Pois deberan aclararlo. Dende o BNG pensamos que esta temadura de pelo non a merecen os centos de produtores agrarios que viven e traballan nas nosas parroquias. En teoría debería haber axudas para o sector agrario, para que sigan o noso rural e non sufran as consecuencias destes graves incendios. Pero a Xunta do Partido Popular fai unhas axudas cara a galería, unhas axudas enlamadas de burocracia, de papelamen que provoca que os afectados teñan... Terminou o seu tempo, señor Fernández. Gracias. Terminou o seu tempo, señor Fernández. Miro Peluco. Miro Peluco, por favor. Terminou o tempo. Gracias. Terminou o tempo. Home, válgame Dios. Hala aí, caño aberto. Joder. Grupo Parlamentario Popular, señor Viso. Gracias, presidente. Señorías,
Bueno, primeiro quería comenzar dicindo ao señor Fernández, actualícese, de verdad, actualícese. Usted se empeza a ser un pouco cansino, que tema máis. Se empeza a ser cansino, na verdade, O outro día decíalle na comisión que é unha falta de respeto seguir co de presidentiño. E dicía yo porque pode ser que no bloque, como sempre pensan en pequeniño, posiblemente quedou de presidentiño. Porque non ten sentido que sigamos ca mesma matraca, señor Fernández, por Dios. Señoría do PSOE, bueno, hoxe aquí o que nos trae realmente, a verdade é que é un guión de ficción. A verdade é que máis que un guión de ficción, podía ser un guión de ficción, pero realmente vostede é unha realidade o que estaba comentando. Porque hai que ter moita leria, señoría da Costa, para vir a este Parlamento a dar leccións de xestión de axudas, sobre todo vindo dun goberno que o que fixo foi chegar tarde, mal e con axudas casi irrisorias que, por certo, vostede nin comentou. Pero vamos a falar claro. Mentre a Xunta de Galicia activaba as axudas o 1 de setembro, apenas 2 meses despois dos incendios, o mal goberno do Partido Socialista, ao que vostedes pertenecen, tardou meses en chegar con axudas que iban, como hai que recordalo, entre os 100 e os 10.000 euros, e lógicamente todas elas condicionadas aos seguros agrarios. Eso vostede non dixo nada. E non só iso, tamén, este mesmo ano, tras episodios meteorolóxicos graves, como todos sabemos, o seu mal goberno anunciou un paquete de 7.000 millóns de euros, do cal a súa compañeira, a señora Méndez, falou o outro día na comisión, 7.000 millóns de euros. A señora Méndez esqueceuselle decir que eran 7.000 millóns de euros para Andalucía e Extremadura. Polo tanto, señorías, non veñan aquí a dar leccións. E ante isto, vostedes fálanos de diligencia. Señoría do PSOE, antes das leccións, convén revisar a propia actuación. Vostedes falan de retrasos, falta de resolución e falta de pagamento. A verdade é moi distinta. Falamos de 1.917 solicitudes totais, das cales 1.549 corresponden a explotacións agrícolas e gandeiras, un volume absolutamente extraordinario nunha situación, en un contexto extraordinario con miles de hectáreas queimadas. Ao fronte disto, que fixa a Xunta de Galicia? Actuar con rapidez, non meses despois. Señorías, recorden, convocatoria publicada o 30 de agosto, solicitudes abertas o 1 de setembro e, ademais, ampliación ata o 30 de outubro. Para que? Para que ninguén quedara fora. Señor Fernández, iso é anticipación, pero hai máis. Falamos de máis de 700 axudas xa aprobadas por un importe superior a 7,5 millóns de euros. No ámbito agrogandeiro, señorías, hai xa preto de 950 expedientes en tramitación, que suman alrededor de 3,7 millóns de euros. E, ademais, puxeronse en marcha hasta 8 liñas de apoio que cubren o 100% do investimento, con límites, señorías, que poden chegar aos 200.000 euros por beneficiario. Polo tanto, non hai comparación posible, señorías do Partido Socialista. Mentres outros anunciaban, nós actuábamos. Porque nos primeiros días dos incendios tamén hai que recordar, señoría da Costa, que mentres se ainda seguía ardendo no territorio, a Xunta traballaba. E traballaba como? Cun servicio de emerxencia de alimentación ao gando, con máis de 800.000 euros repartindo toneladas de produto totalmente de balde en coordinación cos concellos. Isto, señorías, é estar realmente ao lado de quen o necesita. Pero vamos a falar de datos tamén, que é moi importante. Hai 656.000 euros xa pagados e hai preto de 1.200.000 euros aprobados en fase de pagamento. Por lo tanto, estamos falando de case 1,9 millóns de euros xa resoltos ou en disposición inmediata de pago. E isto sin contar, señorías, coas liñas forestais, onde xa hai máis de 4,4 millóns de euros aprobados. E non falamos de cifras abstractas, falamos de pagos que chegan a 47 concellos, e algún deles, como o Concello de Quiroga, con preto de 470.000 euros que xa están aprobados. Por lo tanto, vostedes, en particular, señor Fernández, esquecen decir algo. Porque moitos deses pagamentos non se executan aínda, non por falta de bondade da Administración, comentaba o outro día o señor director xeral, senón porque estamos pendentes de xustificación por parte dos propios beneficiarios ou de realización de controis obrigatorios, algo que, como usted ben sabe, que traballa nunha oficina agraria, é importante. É dicir, señorías, non é un problema de inacción, é unha cuestión de garantías. E isto, señorías, non é unha excusa, isto é a lei. Porque estamos falando de axudas do 100% do dano, sin límite orzamentario
pechado e con cantidades moi elevadas por explotación. Falamos de control, falamos de comprobacións e falamos de rigor. Nada do que o Partido Socialista ou o Bloque Nacionalista Galego poidan ser uns referentes. Porque ao contrario do que algúns parece suxerir, isto é diñeiro público. Señorías, isto é diñeiro público. E o diñeiro público debe xestionarse con rigor, con control e con seguridade xurídica. Non baixo esa curiosa filosofía que algún referente do Partido Socialista deixou para a historia, que o diñeiro público non é de ninguén. Pois miren, señorías, os cartos son dos galegos e por iso se xestionan con responsabilidade e máis aínda cando falamos de axuda que en moitos casos poden chegar aos 200.000 euros por beneficiario. A parte, vostedes, na súa PNL, señora da Costa, falaban non falan das inspeccións, pero temos que ter en conta que hai inspeccións de campo obrigatorias, por suposto, como non vai haber, que hai que verificar parcelas, titularidades, danos, por suposto, como non vai haber que verificar, que moitas solicitudes tiveron que ser requeridas por falta de datos e que estamos falando de explotacións que en moitos casos, e ustedes tamén o saben, nin sequera están rexistradas correctamente. Polo tanto, señorías, a pregunta é: que propoñen exactamente? Eliminar controis? Pagar sin comprobar? A verdade é que iso creo que sería irresponsable. Bueno, posiblemente sería a marca do Partido Socialista. Vostedes tamén falaban de pagar en 30 días. Por suposto, sería estupendo e nós estaríamos encantados. Se non fose porque en moitos casos, señorías, o pagamento depende de que o beneficiario execute o investimento e presente a factura. Señorías, rigor á hora de pagar. Tamén nos falan de pagamentos anticipados. Señora da Costa, na PNL non está actualizada. Díxenlle tamén ao señor Fernández, pero vostede tampouco está moi actualizada. O 50% da axuda podíase pedir anticipada. Outra cousa é que os solicitantes non o fixeran. Falaban tamén de transparencia. Por suposto, señorías, hai control, hai datos, hai seguimento. Non fallamos nunca no que é o aspecto da transparencia. Lle falan vostedes de ampliar o crédito. Señorías, volvemos ao mismo. Non nos escoitan, non nos entendemos ou é porque non nos explicamos ben. Porque se dixo reiteradamente, yo dixo o presidente Rueda aquí, yo dixo a conselleira do Medio Rural, que falamos de que non hai límite orzamentario pechado. O sea, que ninguén vai quedar fora. Por lo tanto, que están pedindo? Non sabemos ben que están pedindo. Señorías, a verdade é que hai dificultades, por suposto que as hai, e recoñecemos. Por que? Hai miles de parcelas afectadas, hai solicitudes en papel que hai que mecanizar, hai inspección sobre terreo en zonas extensas, coordinación entre múltiples unidades administrativas, señorías, e incluso condicións meteorolóxicas que atrasaron as inspeccións. Pero que pasa? Que a nós nos gusta facer as cousas e facer as cousas ben. Polo tanto, seguimos na liña, seguimos traballando. Señorías, remato. Señorías do PSOE, poden seguir escribindo guións, pero a realidade non se escribe, xestiónase. Porque o problema desta moción é a súa credibilidade. A credibilidade de vostedes, os defensores incondicionais dese mal goberno de España, que chega tarde, responde pouco e deixa a Galicia sempre en último lugar. Por iso, señorías, non imos participar desta ficción. Nós non estamos para facer teatro nin para alimentar relatos. Estamos aquí para gobernar. Señora da Costa, vostede presentou unha autoemenda que hoxe, na súa intervención, intentou correxir un pouco. En relación coa autoemenda, onte mesmo se coñecían, como ben sabe, os principais nominadades do Pladiga, no Consello da Xunta, e ademais tamén se dixo que o próximo venres presentarase por completo no Consello Forestal. Vostedes chegan tarde, pero aínda cando se corrixen, siguen chegando tarde. Polo tanto, señorías, temos que rematar dicindo que así non imos avalar este exercicio de cinismo político. Imos votar en contra porque nós sí que defendemos aos nosos agricultores e gandeiros. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Rodríguez da Costa. Gracias, presidente. Señor Viso, me pregunta ¿qué pedimos nesta iniciativa? Pois pedimos
que abonen as subvencións aos agricultores e gandeiros que están esperando que lles abonen estas subvencións. Eso que pedimos. E pedimos tamén que aproben o Pladiga. Pero que aproben o Pladiga, oído o Consello Forestal, que oído é que teñen que escoitar súas achegas, facelas partícipes dese documento. E que non anuncien, como fixo o presidente Rueda, e confundindo incluso os medios de comunicación que decían que un Pladiga xa estaba aprobado no Consello da Xunta de onte. E era mentira. Era mentira. E mire, que aproben o Pladiga cando teñen que aprobalo, que é o 31 de outubro de 2025, do ano pasado. Pero por qué? Non é unha fecha baladí, é unha fecha que indica que a prevención ten que facerse a partir do 1 de xaneiro. Eso é o que pide o Partido Socialista. E vostede decía que o guión que eu presentaba hoxe era un guión de ficción. Un 61% dos agricultores, gandeiros e apicultores non teñen as axudas concedidas porque resulta que non hai burocracia e vostede dice que é un guión de ficción. Fale con eles. E mire, me decía que non falaba das axudas do Estado. Non falaba das axudas do Estado porque tiña que 8 minutos para intervir e falar da actuación da Xunta de Galicia. Pero podo falarlle largo e tendido, porque mire, sabe cantos millóns de euros leva invertido o Goberno do Estado por os incendios deste verán? 25 millóns de euros. 25 millóns de euros. En axudas a agricultores e gandeiros, que vostede falaba agora de 1.900.000 euros, resulta que que o Goberno do Estado leva máis de 5 millóns de euros, con burocracia cero, e con simplemente estar de alta no régimen. Burocracia cero. Esa teñen os cartos no seu peto. Pero non só eso, senón, mire, é que vostede, xa sei, o Consello de Ministros non o sigue, pero se o seguira, o 11 de novembro, 3.100.000 euros para reparacións dos danos forestais. No Consello de Ministros do 23 do 12, traballos de restauración, outros 3 millóns. No Consello de Ministros do 7 de xaneiro, 5.300.000 euros. No Consello de Ministros do 20 de xaneiro do 26, máis de 1 millón de euros, 1.200.000. E agora, fai moi pouco, 9 millóns de euros do Ministerio de Transición Ecolóxica para a restauración hidrolóxica forestal, retirada de madeira, queimada, mellora da rede de drenaxe, mellora de infraestructuras do Miteco en zonas afectadas por os grandes incendios. E mire, sabe unha cousa? Sabe quen vai xestionar estas axudas? Porque o Goberno do Estado é así. Traballa en coordinación ca Xunta de Galicia e resulta que é a Consellería de Medio Rural a que decide as obras que se van a realizar. Mire vostede como actúa o Goberno do Estado en comparación ca Xunta de Galicia. Vostedes chegan tarde, esa yo dicen unha vez, chegan tarde na planificación, sí, porque non fan planificación nin ordenación. Chegan tarde durante os incendios, porque os medios non estaban previstos. Se tivo que vir a UME e tuvo que vir, e tuvo que vir moitos medios do Estado, como ten que ser obviamente, pero vostedes tiñan vacantes sin cubrir. E despois tampouco actúan cando os danos son tan graves que teñen que abonar estas axudas aos agricultores e gandeiros e resulta que están esperando que vostedes resolvan esa burocracia, porque lle preguntei varias veces que medios humanos e materiais utilizaron, si reforzaron estes medios, e non o fixeron. Non contestou porque non o fixeron. E isto, se remato, presidente, isto non pode ser, porque estas explotacións, si pechan, e vostede o sabe ben por Ourense, isto é un deserto no rural, provocado por a falta de políticas do Partido Popular. É así, nada máis. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario Socialista, iniciativa da doña Silvia Longueira, sobre as medidas que debe tomar a Xunta de Galicia para garantir unha maior eficacia do bono Concilia Familia. A esta non se presentaron emendas. Para formular a proposición ten a palabra a señora Longueira. Gracias, presidente. Boa tarde a todos.
Falar de conciliación non é falar dun tema menor, a frase xa é coñecida. É falar de como traballa a xente, de como se organizan as familias e, sobre todo, de como se organizan, en donde, a quen recaen o plan de cuidados ou os cuidados generalizados neste país. E esa é a pregunta de fondo que está dentro desta iniciativa. Quen se fai cargo da conciliación en Galicia? A Xunta di que sí, que a Xunta pon da súa parte. E pon como exemplo o chamado bono Concilia a Familia, que é unha axuda puntual, limitada, condicionada e que pode aliviar evidentemente situacións concretas, pero que non soluciona nin solventa un problema que é estructural. E mesmo ten esa característica tan chusca de que apura e pide que queda sin el. É dicir, ti, cando sale o bono familia, vai apura e pídeo, porque podes quedar sen el. Semella a veces que son o que estamos a falar non mesmo dunha axuda, senón dunha especie de botín onde un ten que correr para facerse con el. Quero recordar que a última convocatoria fíxose en setembro do ano 25, un mes de prazo, e evidentemente pechouse días antes de que rematara o prazo porque xa tiñan rematado a distribución dos fondos do bono familia. E este tipo de procedimento non deixa de ser evidentemente un señuelo sobre o que vostedes intentan facer. E mesmo foi reprobado polo Consello de Contas, que ven advertindo do risco de fraude, e leo textualmente, e da información privilexiada que supón este xeito de convocar axudas por parte da Xunta. Entre outras cousas, porque pódense estar a dar situacións nas que familias que poidan quedar fora das axudas públicas, mentras outras con menos necesidades foron beneficiadas. E non esquezamos que estamos a empregar dun xeito quasi discriminado 2,6 millóns de euros dos cartos públicos. Se facemos unha comparación con outras autonomías do resto da península, podemos ver que están a facer noutras comunidades. En moitos territorios a conciliación xa non se entende como un asunto privado que cada familia ten que resolver como pode, senón como un dereito e, polo tanto, como unha responsabilidade pública. A través do plan Corresponsables, que é o plan que puxo en vigor o Estado español, estánse a crear redes públicas de cuidados, servicios municipais, programas gratuitos, contratación de persoal, recursos estables ao longo do tempo. En comunidades como Castela e León, combínanse axudas económicas con programas públicos como Conciliamos, que ofrece atención a menores en períodos non lectivos. Na Comunitat Valenciá estáse a reforzar o papel dos concellos para que sexan quen de ofrecer servizos de cuidado accesibles e continuados, e o plus lévanse o País Vasco ou Cataluña, que hai anos que se apostou por algo fundamental. Hai moitos anos que levan traballando en crear unha verdadeira infraestrutura pública e de cuidados, máis de 20 anos. E agora voltamos a Galicia. Aquí seguimos cun modelo que está baseado fundamentalmente en bonos, en axudas que che din, busque vostede a solución e nós axudamos a pagala se é que vostede é capaz de acadar esa axuda. Pero a conciliación non pode depender, evidentemente, nin da capacidade económica das familias, nin da oferta privada disponible ou do código postal en que vivas, porque iso non é igualdade, iso é desigualdade organizada. O que está en xogo non é só a conciliación, está en xogo un modelo de coidados do país, que a día de hoxe, como ben saben, e non paramos de solicitalo, aínda non conta co afamado plan estratégico que pleno tras pleno falamos dele aquí, pero que non o vemos. Un modelo no que ou os coidados son un dereito garantido ou son unha carga que recae, como sempre, nas familias, especialmente nas mulleres. Por iso, e aquí insistimos, o que Galicia necesita non son máis pequenas accións que dependan de destreza ou da destreza dos solicitantes. O que necesita é unha estrategia pública con ambición, estable e estruturada de conciliación. Máis servizos públicos, máis implicación da Administración, menos propaganda e máis política útil. Porque a conciliación non pode ser nen unha solución provisional, nen un luxo, nen un bingo de sobremesa. Ten que ser un dereito real,
Non pedimos nesta proposición que cambie o modelo, senón que co modelo que practican señan eficientes e xustos. E insistimos, non vimos a pedir un cambio de modelo, porque se non hai plan estratégico non podemos estar falando sempre recurrentemente do cambio de modelo. Vale, vostedes apostan por este modelo, pero señan vostedes eficaces e xustos. Non pode ser que establezcan vostedes unha carreira do máis intrépido para que aquel que teña a maior sorte poida cadar a axuda. Hai diferentes políticas de conciliación entre Galicia e outras comunidades e a clave entender que hai dous modelos diferentes. As axudas puntuais ás familias versus a creación de servizos públicos de coidados. Cales son os modelos en España? Pois decíamos, Galicia ten un modelo de axudas directas tipo bono concilia, que cubre necesidades puntuais, vacacións, imprevistos, sempre que poidas acceder a eles. A Xunta non crea directamente servizos, senón que subvenciona campamentos, cuidadores, etc. E o único requisito é que os proxenitores traballen. Os importes son limitados e a duración curta, e o modelo é un modelo de compensación económica. O modelo estatal do plan corresponsables, aplicado en todas as comunidades con diferencias de execución, financia máis de 140 millóns anuais, para Galicia chegáronse en 2025 máis de 18 millóns, crea unha rede pública de cuidados e avanza na corresponsabilidade, materia sobre a que hai que traballar incansablemente na nosa sociedade. Inclúe servicios municipais, programas gratuitos ou emprego no sector de cuidados. É un modelo de dereito ao cuidado con servicio público. Castela e León, decíamos antes, modelo mixto, axudas máis servizos. Hai un bono infantil de 200 euros para actividades extraescolares e programas como Conciliamos, cuidado en períodos non lectivos, ou o Crecemos, que se fai no ámbito rural. Combina axudas económicas con servicios públicos organizados pola Administración. Na Comunidade Valenciana, temos o uso intensivo do plan corresponsables, financiamento para servicios municipais, contratación de profesionais e hai unha municipalización dos cuidados. E, finalmente, en País Vasco e Cataluña hai un maior investimento por habitante, unha rede máis ampla de escolas infantís e servicios públicos de cuidados e políticas estables no tempo, que é o que solicitamos tamén con esta iniciativa. Conclusión. Galicia aposta por axudar as familias a resolver o problema e outras comunidades avanzan cara a asumir o cuidado como un servizo público. Mentras noutras comunidades a conciliación se entende como un dereito garantido a través de servizos públicos, en Galicia segue tratándose como unha cuestión privada que se resolve con bonos puntuais. E esa diferencia non é menor. É a diferencia entre ter un sistema ou, como decía antes, ter un bingo de sobremesa. Moitísimas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Ariadna Fernández González. Grazas, presidente. Señorías, primeiro quero comezar amosando o noso apoio á iniciativa do Grupo Socialista por unha razón simple, que é a necesidade de que todas as familias que precisen do bono Concilia Familia pois opten a él. E aquí está a primeira das eivas deste bono, que é que quedou escaso de orzamento. Evidentemente, non chegou nin para rematar o período de solicitude. Sendo unha axuda sensible, o ideal sería pois que todo o mundo, todas as familias que cumprisen cos criterios, entrasen e accedesen a ela, sen premiar os máis rápidos e os que contan, en algunhas ocasións, con máis recursos precisamente para solicitar ese tipo de axudas. Sobre os que teñen ou os que deberan ter prioridade, preferencia por necesidades específicas. E poñemos como exemplo unha familia monomarental que, como todas e todos sabemos, teñen unhas características específicas, unha necesidade de apoio moito maior que o resto das familias, na maior parte dos casos, e que por falla de financiamento ou por falla de ser rápidos, quedarían fora. O acertado, en todo caso, sería ou ampliar o orzamento para que chegase para todos e todas as familias que quixesen facer esa solicitude, ou, en todo caso, que ese financiamento beneficiase a quen máis o precisa cuns criterios claros.
De todas formas, tamén dicir que as necesidades puntuais que se reflicten nestas axudas, pois non é fácil, non é doado atopar por parte das familias unha persoa que sen previo aviso apareza no teu domicilio e leve a cabo ese coidado. Por iso, das túas crianzas. Por iso, dende o BNG, pois, abogamos por un sistema de coidado de menores público, onde haxa unhas listaxes de persoas ás que se poida recorrer nestes casos e que sexa accesible, útil e doado para estas familias que precisan. Pero, no entanto, abrindo un pouquiño máis o abano das políticas, das medidas de apoio á natalidade da Xunta de Galiza, a realidade é que os datos dos que se gaba e o Goberno galego non reflicten pois o que está a pasar e non son precisamente para presumir, aínda que dende o Goberno fagan constantemente. Nese abano de medidas de apoio á familia, pois temos, por exemplo, a escolarización infantil 03, unha escolarización da que constantemente presumen por unha porcentaxe precisamente de escolarización que, bueno, pois para benizarse, pero detrás desa porcentaxe a realidade é que non hai prazas para todas as crianzas que as precisan, non hai prazas para todas as familias e hai quen non accede. E en quen non accede, pois podemos poñer o exemplo, mire, pois de Oleiros, que ten preto de 40.000 habitantes e que ten 56 prazas 0-1 anos nas súas escolas infantís. Entón, bueno, eso de constantemente gratuito e universal perde un pouquiño de forza cando te vas aos datos. De todas formas, sabendo que tiñamos esa infradotación, hai que repetir que a Xunta de Galiza devolveu 22 millóns que estaban destinados á creación de prazas públicas de escola infantil porque pois non lle debía parecer que as precisábamos. Eses millóns que se devolveron, pois mire, solucionarían o problema que teñen en Vigo, en Coruña, en Lugo e en concellos pois como Culleredo, por exemplo, ou o concello de onde eu veño, que é Lalín. Non teñen ese recurso noutros concellos, aínda así devolvéronse eses millóns que precisábamos e iso pois é a súa responsabilidade. En todo caso, antes de nada, dicir que devolver eses millóns non é a responsabilidade de concellos infrafinanciados, infradotados de recursos que logo, a maiores de todos os gastos impropios que lles cargan, terían que atender unha escola infantil municipal que vostedes votan constantemente dende o Goberno en contra de xestionar por parte da Xunta de Galiza e que lle cargan a estes concellos. Con estes recursos, pois, dependeríamos menos da iniciativa privada, quizáis ese é precisamente o problema, que dependeríamos menos da iniciativa privada, onde pagamos por praza arredor de 300 euros de media, a comparanza coas prazas de escola infantil públicas que están sobre 100 euros e pois quedamos a do aquí que non é unha percepción do Bloque Nacionalista Galego. A eiva é real e a análise é dos números. Se das 32.100 aproximadamente prazas de escolarización infantil máis de 10.000 menos de 11.000 son prazas públicas, pois evidentemente se non chegamos ao 35% do total en prazas públicas temos un problema. E ese é o modelo que hai detrás dos datos, ese é o modelo que temos e que no que invertimos 32 millóns de euros anualmente en financiar prazas públicas de escolarización infantil en empresas privadas. 32 millóns de euros, mentre se rexeitan outros para crear prazas públicas. Non é esa a única eiva da escolarización. Temos a traballadoras que quedaron sen horas de programación, horas para titorías, horas para reunións con pais, e que se reduciron a 6 horas ao ano, 6 horas, repito, ao ano para facer a programación, porque evidentemente dende a Xunta de Galiza non se considera que isto sexa máis que un servizo de conciliación. O de educativo queda atrás. Non están tampouco contentas as traballadoras das escolas infantís privadas que veñen de manifestarse fai pouco por as súas condicións laborais e salariais, traballadoras que en moitos casos non chegan ao salario mínimo interprofesional, que cobran unha cousa ou outra dependendo da empresa para que traballen, con tarefas comparables e responsabilidades comparables. E esa precariedade, sentindo moito, pagámola todos e todas dende a Xunta de Galiza. Estas traballadoras teñen ratios que están sen modificar dende fai 20 anos, non sei quen de aquí podería atender e darlle xantar a 20 crianzas entre 2 e 3 anos, só unha persoa.
hai que ser unha máquina. É prácticamente imposible o atender un só adulto a 8 crianzas menores dun ano. Iso é o que viven no seu sistema de conciliación. Iso, ou tamén temos o exemplo dos concellos infrafinanciados e que están mantendo a duras penas puntos de atención á infancia mentres o Goberno da Xunta de Galiza non aporta nin sequera o 25% do diñeiro que fai falta para mantelos abertos. Outros nos que non hai ningún tipo de recursos. A ver onde está esa gratuidade e esa universalidade do servizo, sobre todo onde está esa xustiza para as mulleres que son maioritariamente as traballadoras. Pero na precarización da Xunta de Galiza sobre os coidados, que se estende a todos os coidados, hai unha guinda para o pastel, que son as casas niño. As casas niño onde hai 100 titulares, máis de 100 titulares, a maior parte delas mulleres con condicións laborais e salariais lamentables, que teñen que traballar en moitos casos en 2 sitios á vez para poder ter unha vida digna, as que se lle marcan horarios, as que se lle marcan vacacións, as que se lle marcan festivos, as que se lle marcan absolutamente todas as condicións de traballo, como se presta o servizo, cando, e que só teñen un pagador. Se che marcan todas as condicións de traballo e só tes un pagador, a ver se adiviñan vostedes o que és. Pois unha falsa autónoma. Iso é o que és. Unha falsa autónoma a efectos laborais. E aínda lle molesta que protesten estas mulleres porque cobraron tarde, mal e arrastras, porque, ademais de ser un só pagador, é un mal pagador. En vez de pagar cando ten que pagar, pois paga un mes máis tarde, e aínda se enfadan porque protestan elas. Cos 29.500 euros que se lles ingresan, teñen que pagar o local, o gas, a luz, a auga, o IRPF, autónomos, transporte, combustible, pactar as vacacións cas familias, porque evidentemente non poden collelas cando queiran, e tampouco teñen dereito a días de asuntos propios. Non teñen dereito por non ter nin a enfermar. E fai un momentiño dicía unha compañeira da bancada do Partido Popular: os autónomos merecen respecto e certezas, excepto se eres titular dunha casa niño en Galiza. O resto dos autónomos serán entón. E este é un resumo rápido e remato da súa conciliación. Os números poden ser bons, pero se para que sexan bons hai que instaurar un sistema onde se precariza mulleres e onde se precariza coidados, igual temos que analizar un pouquiño máis polo miúdo eses números e valorar o que se está facendo dende a Xunta de Galiza. Nada máis e moitas grazas. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Arias. Grazas, presidente. Señorías, boa tarde. Ben, a señora Longueira veu aquí hoxe, como en cada pleno, a sacar esa pancarta que di «Soy social porque soy socialista». Eu non podo evitar que me recorde a esa outra que fixo tan tristemente famosa, o señor Ábalos, de «Soy feminista porque soy socialista». Esa misma que non hai que ir tan lexos como o señor Ábalos, senón que o mismo señor Tomé, ese socialista tan feminista, ten a pouca vergonza, os poucos escrúpulos de permanecer nunha alcaldía, atrincherado na alcaldía de Monforte, pese a estar denunciado e acusado pola Fiscalía de acoso sexual. E segue sendo alcalde grazas os votos do Partido Socialista, cómplice dun presunto acosador.
o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego que usan eses votos de ese presunto acosador para poñer a unha muller de presidenta da Deputación de Lugo, a señora Carmela López, pero que siguen usando eses votos cada día e o BNG non ten ningún reparo en tirar ao lixo a dignidade das mulleres a cambio de coches oficiais e de seguir nos seus despachos. Señorías, unha burla de socialistas e de nacionalistas ao feminismo. O feminismo é a todas as mulleres, teñan a idade que teñan, vivan donde vivan e voten a quen voten. Feminismo de pacotilla, unha burla que, señorías, é casi similar a que hoxe veñen aquí falando de que si en Galicia non se apoia a conciliación, non se apoian os servicios sociais en xeral e aqueles que falan da conciliación das mulleres. E dícenno os socialistas que, apoiados polo Bloque Nacionalista Galego, convertiron a España na segundo país de toda Europa donde os nenos teñen máis risco de pobreza despois de Bulgaria. O mesmo goberno de Sánchez, que leva coa lei de familia paralizada dende o ano 21 e que leva 78 prórrogas, que lles debe aos dependentes de Galicia 2.900 millóns de euros e que hoxe mesmo acabamos de saber que no ano 25 sufría un novo recorte. No 23 eran 40% que nos pagaban, no 24 35%, no 25 32%. Pódese ter tanta vergonza, pódese falar aquí de axudar as familias, de conciliar e deixar os nosos dependentes cada día con menos orzamento. Ese mismo goberno que dice que vai a poñer en Galicia centos de miles de vivendas das que non vimos ningunha, mentras o goberno de Alfonso Rueda vai a duplicar o número de vivendas nesta legislatura e xa vemos que hai pois máis de 3.000 nalgún proceso. E falan de conciliación o goberno que leva dende o ano 2018 ofrecendo cartos para a gratuidade das escolas infantís e que aínda diu 0 euros para esa gratuidade. Ou que falaba a señora Longueira dos fondos para o plan corresponsables. Mire, non sei cantos millóns dixo que aportaba. Sabe canto aporta? O 25% menos do que aportaba, porque o que fai Sánchez para Galicia, para todos en xeral e para as familias, é recortar, recortar, recortar e recortar. 30.000 nenos que estaban nun programa para conciliar a través de AMPAs, de concellos, de entidades, e que tuvo que a Xunta de Galicia poñer eses cartos que non pon o goberno central. De verdade, señora Longueira, vostede considera que o PSOE está para falar de apoio ás familias? Como poden ter tanta cara? Como pode ter tanta cara, señora Fernández, cando vostedes están apoiando sempre a un goberno socialista en Madrid que día tras día o único que fai é tomar medidas que perxudican as galegas e os galegos? Si vostedes se convertiron no nacionalismo máis inútil de toda España, si vostedes son un partido absolutamente desleal coas galegas e os galegos. Pero que mire, señora Longueiras, vostede veo aquí con datos do bono Concilia que non son reais. Todas as familias compiten en igualdade de condicións á hora de acceder ao bono Concilia. En primeiro lugar. En segundo lugar, o informe do Consello de Contas non fala explícitamente do bono familia e, en terceiro lugar, o Consello de Contas non invalida o procedemento de concurrencia non competitiva, que é unha modalidade amparada pola normativa española. O que di o Consello de Contas é que ten que haber un período entre que sale a publicación e se empezan a facer pois as reservas. En no caso do bono Concilia diuse por doble vía. En primeiro lugar, porque foi o día 4 de setembro
cando se publicaban no DOGA as medidas e ata o día 8 non se podían solicitar. Pero que ademais todas as familias o sabían xa, porque o día 11 de agosto nunha visita a Padrón a conselleira xa anunciaba que se poderían empezar a recibir esas axudas o día 8 de setembro, un mes despois. É claro que se poderán mellorar as cousas. De feito, estánse mellorando e cambiando, escoitando as familias dende o ano 2016 que se puxeron en marcha. Ahora mesmo ampliouse a idade, ampliouse tamén as accións que se poden subvencionar e ampliouse tamén o apoio ás familias máis vulnerables, as numerosas, as monoparentais, as acolledoras e vítimas de violencia de xénero que non teñen que pagar nada. Apoio a esas familias de especial consideración. E miren, vostedes, señora Longueira, e tamén a señora Fernández, poden vir aquí, coller un dedo, intentar tapar o sol, a ver se así empeza a chover. Pero mire, por moito que vostedes intenten tapar ese sol, os galegos siguen vendo o sol, porque o certo é que Galicia é a comunidade española con máis apoio ás familias e máis apoio á conciliación. E esos son datos. Mire, recursos para a conciliación. Resulta que Galicia é a comunidade, a primeira comunidade que tuvo escolas infantís gratis para todas as escolas, para todas as familias e a que ten a maior taxa de cobertura. A señora Fernández non está de acordo, parecelle pouco, pero que aquí hai o 65%, 15 puntos por enriba de a media española. Por terceiro ano consecutivos somos a comunidade con maior prazas de escolas infantís de 0 a 3 anos. E vostedes, onde están? Onde está o PSOE? Onde está o Bloque exixindo o PSOE que nos pague esa financiación, esa cofinanciación para a gratuidade que dende o ano 2018 leva todos os anos, cada pouco, pois anunciando o señor Sánchez? Galicia é a única comunidade coa educación gratis dende que un neno nena nace hasta que sale da universidade. E as casas niño, xa sei, o Bloque e o PSOE sempre queren defender o rural, pero logo cada vez que ven unha iniciativa para o rural votan en contra. Foi o que pasou coas casas niño. Díganlle vostedes a eses pais, a esas nais que viven no rural, que teñen así a posibilidade de ter un recurso de conciliación que noutro sitio non terían e de outra maneira non terían un recurso innovador en todo España que, como digo, hai xa máis de 100 neste momento totalmente gratis, que son un recurso de conciliación que crean emprego, que fixan poboación no rural, pero que o PSOE e o Bloque non lles parecen ben. Bono Concilia, tarxeta benvida, a primeira lei de impulso demográfica que, claro, tampouco iban a aprobar o Bloque e o Partido Socialista tratándose dunha lei que pon en marcha o Partido Popular. Miren, señora Longueira, señora Fernández, as políticas sociais non se fan escribindo nunha pancarta as necesidades nin as medidas. As políticas sociais fanse con orzamentos. E o certo é que en Galicia cada ano aprobamos os orzamentos. O orzamento máis social da historia este ano. 3 de cada 4 euros adicados a políticas sociais. En España, que toda a legislatura sin ter nin siquiera un orzamento. Sin orzamento non se fan medidas, sin orzamento non hai conciliación e sin orzamento non hai políticas de familia. Gracias. Nada máis e moitas gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Longueira. Gracias. Señor Arias, eu xa entendo por que vostedes non queren falar do de Altri. Acabouselles o chollo. Que a cantidade de pasta de papel que gastan aquí cada vez que veñen con un cartel, todos os días, os que lles escriben os textos e os que lles fan os carteles, xa os teñen aquí cartel tras cartel, cartel tras cartel. Non me extraña que teñan oculto de Altri, porque era un negociacio con o que gastan vostedes en papel. Pero, bueno, xa lle dixen que vostede, a diputada do Partido Popular, que mellor oposición fai ao seu propio partido.
Non estou falando con vostede, señor Viso, tranquilo. É vostede a diputada que mellor fai oposición ao seu propio partido, porque tendo aquí a oportunidade, porque eu non lle critiquei moito o bono familia, non estamos de acordo con eso. Xa lle dixen, apostábamos por outro servicio, pero eu non viña aquí con esta furia da Ribeira Sacra, aquí a dar todas as lanzas e todos os coitelos, non. Eu viña aquí a falar que xa que vostedes teñen este modelo e a xente queda sin percibir, fagan vostedes mellor, é o único, porque, claro, non podemos cambiar de modelo, porque, entre outras cousas, hai que facer un plan estratégico que non teñen, hai que ter unha boa relación cos concellos que non teñen. Entonces, bueno, vamos a ceñirnos ao que teñen aquí. Bonos, vale. Bueno, pois fagan vostedes un sistema de bonos que teña, polo menos, un xeito adecuado coa poboación. É que a xente non se quede sen percibilo, porque o que menos recursos ten, non me refiro a recursos económicos, que tamén, o que menos recursos sociais ten é o que máis tarde vai chegar ali e non vai a saber solicitalo e ten certos problemas. E hai moita xente que queda sin eles, posiblemente desde familias monomarentais a outra moita xente vulnerable. Evidentemente que quedan. E, ademais, xa dixen aquí unha vez, o Partido Socialista non ten un materialismo reduccionista. Os vulnerables, as familias vulnerables, teñen que ser tamén capaces de entrar na vida cotidiana e na vida de todo o que ten a haber unha integración, posiblemente tamén cos bonos Concilia. Entonces, todo forma parte dun entramado que vostedes teñen deseñado a súa medida, pois fáganlo ben. É o único que lle podemos a pedir aquí, fáganlo ben. Non viñen aquí a criticar o bono familia. Insisto, non estamos de acordo. Só lle dicen que o convertiron nun bingo de sobremesa. O primeiro que chega leva o premio. E non se trata deso. Non se trata deso. Se trata de ser xustos cos que menos teñen. E mire, veu usted, gracias ao Bloque Nacionalista polo apoio nesta proposición, e ven usted a falar aquí da reducción que se fixo, porque efectivamente se fixo unha reducción con todos os responsables, do 25%, sí, pero eu lle digo que na partida 312G, apoio á conciliación da vida laboral e persoal e outros servizos de protección do ano 2024, como xa yo recordou aquí a miña compañeira Paloma Castro, tiñan vostedes un orzamento de 10 millóns, o cual só executaron o 79%, quedaron sin executar 2.193.000, que foron os que lle quitaron a través do programa corresponsable, porque non son capaces de xestionalo. Simplemente con eso xa tiña vostede que estar calada. Si, enseño o papel que quere, que xa sei que de papel sabe moito. Vostedes deixaron sin executar máis dun 25%, que foi o que lle quitaron, por unha razón moi concreta que se falou aquí. Esperemos que este ano 26 isto se volva outra vez a implementar sin maior problema, pero aprendan vostedes a xestionar e non deixe sin facelo. E despois, outra cuestión que falaba sobre os 22 millóns de escolas infantís, que cada vez que o decimos aquí, vostedes miran para Cuenca e outro para Toledo, porque non vai con ustedes esa cuestión, pero é verdad, rexeitaron 22 millóns porque non se adapta al modelo. Sigo sin saber cal é o modelo. O modelo é, demoslle cartos ás privadas, porque así nos evitamos mantementos e nos evitamos todo o demais. Non lle dé a cabeza que é así. E, por certo, o bono Concilia, igual que outras políticas, están feitas para incentivar a natalidade, evidentemente, dentro de medidas moi complexas. Pero unha delas, Galicia está perdendo poboación en nacementos. Sí, mira, nacen menos e nos vamos máis. Así que tan pioneiros, sí, hombre, a última enquisa daba eso. Bueno, pois yo leo aquí, se que vostede non o cree, para non estar perdendo tempo con actos que total. A semana pasada coñecíamos que Galicia tiña unha cifra onde se baixaba, se aumentaban os falecementos e baixaba a natalidade. Entonces, perdemos poboación nese sentido, mantemos a poboación gracias á población migrante, pero baixan os nacementos. E ademais baixa a xente. Entonces, tan pioneiros, remato agora, tan pioneiros non podemos ser, porque somos menos e nos vamos máis. Entonces, eu creo que é cuestión de facer replanteamentos de políticas complexas que teñan resultados eficaces. E o que fan vostedes son parches para decir que fan, e non é verdad. Entonces, eu sinto moito que veña usted aquí con esa furia que en ningún momento o Partido Socialista veu aquí a confrontar, veu a mellorar. E sería unha pena que non o fixeran. Gracias, señora Longueira. Gracias. Proposición non de lei do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, iniciativa de doña Olalla Rodil,
sobre a proposta de resolución que se presenta co fin de manifestar unha postura de condena da actual intervención militar dos Estados Unidos e Israel en Irán e a favor da soberanía dos povos e do dereito internacional. A esta proposición non se presentaron emendas. Para formulala ten a palabra a señora Rodil. Vale, grazas, presidente. Boa tarde a todas e a todos. Hoxe, desde o BNG, traemos unha iniciativa que parte do sentir maioritario do pobo galego diante do contexto internacional no que nos atopamos. A xente deste país, as galegas e os galegos, somos xente de paz. Un pobo solidario e internacionalista que sente como propio o sufrimento dos demais povos do mundo. Un pobo que sufrimos, que sofre, cando vemos as arrepiantes imaxes do xenocidio cometido polo Estado de Israel contra o pobo palestino ou, máis recentemente, diante dos bombardeos levados a cabo polos Estados Unidos e Israel contra Irán e o Líbano. Un ataque militar que supón un novo acto de agresión contra a poboación civil que leva milleiros de persoas asasinadas, que ameaza a estabilidade de todo o Medio Oriente e supón unha nova e gravísima vulneración á soberanía dos povos, ao dereito internacional e á Carta das Nacións Unidas. Hoxe o BNG recollemos o sentir pacifista e antibelicista do pobo galego, que é o noso propio tamén, e formulamos esta proposición non de lei. Unha iniciativa a favor da paz fronte á barbarie imperialista, unha proposta na defensa do dereito internacional fronte aos señores da guerra que queren impoñer pola forza a lei do máis forte. Os Estados Unidos e os seus aliados, a comezar polo Estado sionista de Israel, son a principal ameaza para a seguridade e para a paz internacionais nestes momentos. Non só no Medio Oriente, senón en todo o planeta. Os bombardeos contra o Irán e o Líbano non son un feito illado, senón que se enmarcan nun patrón de actuación sistemática do imperialismo liderado polos Estados Unidos. En pouco máis dun ano, señorías, Washington e o seu principal aliado, Israel, atacaron Palestina, aínda continúan a día de hoxe perpetrando un xenocidio tanto en Gaza como en Cisxordania, atacaron o Líbano, secuestraron o presidente de Venezuela, bombardean Irán e manteñen o criminal bloqueo contra Cuba coas consecuencias humanas absolutamente dramáticas que estamos a ver. E non é Trump. Creo que é importante dicilo, non é Trump. Vímolo antes con outros presidentes, quizáis máis maquillado, con menos excentricidade, con máis planificación e sutileza, pero igualmente letal. Vímolo na invasión do Irak do 2003, con George Bush, José María Aznar e Tony Blair á cabeza. Vímolo con Obama bombardeando Libia en 2011, por certo, apoiado tamén por España, aquela España de ZP. Nas últimas décadas fomos testemuñas en demasiadas ocasións de como se invadían e bombardeaban países en nome da paz, con guerras que mal chamaban humanitarias. Como se violaba o dereito internacional en nome da democracia, con guerras mal chamadas preventivas. Fomos e somos testemuñas de como o imperialismo é capaz de instrumentalizar até os dereitos das mulleres para xustificar o asasinato, os crimes, a barbarie e bombardear escolas. Mais a paz e a democracia non se construen nin con bombas, nin con misís, nin con máis armas nucleares. Para defender a paz hai que actuar con decisión e firmeza a favor dela, con decisións encamiñadas a acabar co poder e a impunidade de quen promove a guerra, con accións claras, firmes e eficientes para recuperar o diálogo, a negociación e a política como única vía de resolución dos conflictos e das controversias no marco internacional. Desde o BNG dixémolo sempre, dixémolo na invasión rusa de Ucrania, unha violación flagrante da integridade territorial dun Estado. Dixémolo en cada ataque estadounidense, en cada bombardeo da OTAN ou en cada agresión contra o pobo palestino ou libanés de Israel. Dixémolo sempre e volvemos dicilo agora.
Hoxe, señorías, queremos que este Parlamento exprese a súa firme condena á agresión militar inxustificada e contraria ao dereito internacional contra Irán e a criminal política imperialista dos Estados Unidos e dos seus aliados. Que a comunidade internacional, a comezar polo Goberno galego, o Goberno da Xunta de Galiza, o Goberno español e a Unión Europea adopten medidas concretas para frear esta escalada bélica que se extende xa ao Líbano. Hoxe escoitábamos un ministro israelí avanzar a que iban facerse co control, invadir, colonizar toda a parte sur deste país soberano. Que actúen políticamente na defensa do dereito internacional, dunha orde baseada en normas e para recuperar as vías de diálogo e a solución pacífica dos conflictos. Fronte á barbarie, a violencia e a impunidade que nos asolaga, é esencial alzar a voz para defender o respeto aos principios de soberanía, de igualdade soberana dos Estados, o principio de integridade territorial, a libre determinación dos povos e a non inxerencia nos asuntos internos de calquera Estado, a base que sostén o dereito internacional público desde a Segunda Guerra Mundial. Por iso, desde o BNG defendemos tamén que o Estado español asuma neste contexto internacional unha posición de neutralidade activa, que España actúe de maneira decidida na defensa da paz e da seguridade internacionais, na defensa do dereito internacional e do multilateralismo. Non só agora, non só neste momento, non só neste conflito ou nesta guerra, senón no escenario que se está abrindo, señorías, aos nosos pés. E para iso é necesaria a saída do Estado español da OTAN e o peche das bases militares que os Estados Unidos teñen, como noutros moitos centos de países do mundo, tamén en territorio español. Esas bases e a integración dos Estados que compoñen a OTAN constitúen a peza chave do poder e da hexemonía militar dos Estados Unidos, porque amplían e amplifican a súa capacidade de ataque non de defensa. Os Estados Unidos e a OTAN nunca se defenderon de nada. Expande e proxecta o seu poder para enriquecerse a conta e a costa dos recursos doutros povos e manter así a súa hexemonía, mesmo cando está nun dos maiores momentos de febleza. Señorías, o que estamos vendo pola tele é como os Estados Unidos e Israel pretenden enterrar a orde internacional que rexeu o mundo desde despois da Segunda Guerra Mundial e arrastrar o conxunto da humanidade a unha nova orde na que se impoña a lei do máis forte. Nese lapso no que estamos, onde o vello non acaba de morrer e o novo non acaba de nacer, o que vemos, o que ven as galegas e os galegos son os monstros. Uns monstros que non se paran só pronunciando nunha rolda de prensa 4 palabras, senón que urxen decisións políticas claras a favor da paz, que é o que defendemos hoxe nesta iniciativa, na que agardamos contar co apoio unánime desta Cámara, o Bloque Nacionalista Galego. De momento, máis nada. Moitas gracias. Grupo Parlamentario Socialista, señora Castro. Grazas, presidente. Boa tarde a todos e a todas. Remataba a súa intervención a voceira do BNG falando de como víamos na tele esa película que parecía de ficción, e a realidade é que se hai 6 anos nos dixeran a situación na que se ia topar o panorama o contexto internacional no ano 2026, pensaríamos pensaríamos que era unha película de ficción americana onde rapidamente aparecería un héroe a salvar o mundo. E para nós o máis parecido a un héroe é o noso presidente Pedro Sánchez, que foi o único capaz de alzar a voz en defensa da paz, en defensa dos dereitos humanos e facer que Europa tivera que reaccionar e manifestarse saindo dese letargo no que estaba ancorado. Esa postura do goberno de Pedro Sánchez que lonxe de ser irónica o que é coherente cos principios e valores cos que se constitúe a Unión Europea e a defensa dos dereitos que aseguraron o período de paz mundial máis longo da nosa historia. Pero é que ademais é unha postura
que sostén maioritariamente a cidadanía galega, a cidadanía española, como así o confirman os datos demoscópicos, e a postura en favor da paz e non da guerra. A postura que sempre mantivo, ademais, a cidadanía, aínda que outros gobernos como o de Aznar non os escoitaran, e refírome á guerra de Irak no ano 2003, hai 23 anos. Unha guerra tamén ilegal, que causou unha morte de 300.000 persoas, a maioría civís, anos de inestabilidade económica e un profundo debilitamento da orden internacional. Non aprenden nada algúns líderes políticos, é unha mágoa. E o PP, que é o do non a todo, non a suba de pensións, non ao salario mínimo interprofesional, non as leis que recoñecen dereitos ás persoas, é unha pena que non diga tamén claramente non á guerra. Unha guerra que nos vai custar, ademais, aos españois e as españolas, xa de primeiras 5.000 millóns de euros, que é o primeiro paquete de axudas que habilitou o goberno. Diñeiro que podería destinarse a vivenda, a becas, a sanidade ou a dependencia, e que se vai empregar en protexer dos efectos desta guerra ao tecido productivo, ao campo, ás pymes e ás industrias. E ante isto non pode haber partidos políticos que se poñan de perfil, porque terán entonces que explicar como eses 5.000 millóns de euros sairán dos nosos impostos para protexer o tecido productivo e as persoas máis vulnerables. E por outra banda, só compre ter tamén un mínimo de empatía para ter unha postura contundente ante isto. Únicamente con ver os milleiros de desplazados en Oriente, a situación que están a vivir os habitantes de Gaza ou Cisjordania, ou as mortes civís inocentes nos ataques a Irán ou ao Líbano. En definitiva, o custo de vidas inocentes que esta decisión unilateral está a provocar. E miren, no ano 2003, cando Estados Unidos nos pretendía colar esa bola das armas de destrucción masiva, o ministro de Exteriores francés, Dominique Villepin, pronunciou un discurso no seno de Nacións Unidas no que, en definitiva, dicía e defendía que a dignidade europea non era compatible coa guerra. Un ministro de dereita francesa. Ben, hoxe impensable, non que alguén da dereita poda pronunciarse así. E hoxe Pedro Sánchez é o que bandera isto, e iso fai que como española eu estea orgullosa. Como dicía ao inicio da miña intervención, que non hai máis que manter a coherencia coa postura que España leva dende hai 5 anos en relación ás decisións unilaterais que están a tomar determinados países. E refírome a Putin con Ucraína, Netanyahu en Israel e agora que se suma Trump con Irán, non? Por iso nós propoñemos que unha emenda ou unha posible transacción para mudar ese apartado 1 da iniciativa, porque cando se trata de vulneración da soberanía dos povos ou de sacrificar vidas humanas non se pode ser selectivo. Por iso creemos que hai que incluir neste rexeitamento que se condenen todas as agresións militares injustificadas e contrarias ao dereito internacional, nomeadamente a agresión contra Irán, así como a criminal política imperialista da guerra e da inxerencia que practican os Estados Unidos. Que se denuncien tamén as decisións unilaterais e de acción de carácter imperialista e violatorias da soberanía dos povos, como o bloqueo e as agresións continuadas contra Venezuela e Cuba por parte dos Estados Unidos, a invasión de Rusia e Ucraína iniciada no ano 2022, así como a ofensiva militar e o xenocidio de Israel en Palestina e a recente incursión terrestre e os ataques contra o Líbano, que agravan a inestabilidade regional e a sufrimento da población civil. Creo que esta é a postura española, esta é a postura do goberno español, a defensa da legalidade internacional que implica o respeto, a integridade territorial e a soberanía nacional. E por iso cóstame moito entender por que nesta iniciativa o Bloque Nacionalista Galego mete no mesmo saco o goberno de España, no? Que, por exemplo, a Unión Europea, que está nun vaivén de discursos, xa vimos a semana pasada a von der Leyen co seu discurso que tivo que desdecirse o día seguinte volver aos principios da Carta das Nacións Unidas e do Dereito Internacional, ou no mesmo paquete que moitos países da comunidade internacional, que parece que non vai con eles o tema, non? Igual era máis fácil que dende a iniciativa pediranlle a condena directamente ao Partido Popular, que tamén leva varias semanas dando tumbos, non? Primeiro Feijóo dixo que antes del derecho internacional están los derechos humanos, como se non foran intrínsecos. Despois Rueda suavizou isto e intentou desmarcarse, pero xa chegou Aznar, ademais xusto o día do 23 aniversario do 11M, e puxo a guinda e dixo: España tiene que cooperar con Estados Unidos en Oriente Próximo y apoyar el ataque
de Irán. Co fácil que tería sido pedir perdón aproveitando ese día, non? Pero non, esa postura de bandazos na que se atopa o Partido Popular neste noutros temas e que últimamente tanto nos ten acostumados. E a culpa, pois a culpa ten a polarización na que o Partido Popular se atopa inmerso, que non lle permite pararse a pensar a situación e a resposta coherente e responsable ante as mesmas, e optan pola simplificación. A culpa é de Pedro Sánchez. En relación ao que peticionan nos puntos 2 e 3 da iniciativa, a situación económica xerada por esta guerra demostra a necesidade que temos tanto en Europa como en España de ter unha autonomía enerxética para ser libres. Creo que, ademais, Galicia e España temos unhas condicións óptimas para isto. E dicir non á guerra creo que é unha postura realista, porque creemos que a guerra nunca vai traer solución, e a historia o demostra, Vietnam, Afganistán ou Irak, pero non podemos facer demagoxia e pensar nun estado autárquico feliz e cheo de unicornios de colores, porque vivimos nun mundo globalizado. E podo poñer múltiples exemplos. Cantos temos a información na nube? Pois hai clon, a controla Estados Unidos e pode pechala cando queira. Cantos nos beneficiamos de información por satélite? Pois as chamadas constelacións satelitais as controla Estados Unidos. Cantos temos tarxeta bancaria? Pois todas son controladas por empresas norteamericanas. E así podería seguir, por desgraza, longo e tendido. E, por outra banda, tamén creemos que é obsoleto e demagóxico negar o papel que teñen as Forzas Armadas españolas de apoio, defensa e a labores humanitarias. E miren, outro día en Pontevedra houve unha conferencia, un debate sobre a mili, e había 3 representantes mozos dos 3 partidos, non? E dicía a rapaza de Galiza Nova, chegou a decir que a UME non servía para nada e que en Galicia non a necesitábamos. Podería decir yo a toda a veciñanza de Ourense cando tivo os incendios este verán, non? Porque, ao final, tanto as Forzas Armadas levan anos facendo labores de disuasión e defensa e nunca ofensiva e realizan unha destacada labor humanitaria, internacional e nacional centrada no mantemento da paz, o auxilio en catástrofes e unha atención médica e logística de emerxencia. A fragata Colón enviada a España actúa en unhas labores de operación defensiva a Chipre, que é un membro da Unión Europea, non? E despois, para concluir, porque xa non me queda tempo, pois me gustaría incidir en 2 aspectos. O primeiro é que creo que daríamos un gran exemplo á cidadanía galega se mantiveramos unha unanimidade na condena ante o que é unha invasión ilegal e unha vulneración do dereito internacional. Pero para iso é necesario priorizar o global e deixar os matices. Outro día reuníme cos membros da flotilla, pregunteille como tantas sensibilidades distintas podían unirse para ese fin, e un deles díxome priorizando o global, que é axudar o pobo palestino e deixando un lado os matices que nos diferencia. Pois nós, os socialistas, estamos dispostos a facelo, e creo que daríamos moito exemplo dende este Parlamento. E un segundo aspecto, co que xa pecho a esta intervención, é reiterando o meu orgullo como española, porque somos un exemplo de principios, valores e tamén de resultados. Nada máis e moitas gracias. Gracias. Grupo Parlamentario Popular, señora Varela Fernández. Moitas gracias, presidente. Boa tarde a todos os presentes. Permítanme que comece a miña intervención, por moito que lles pese, porque xa me din conta que lles pesa, falando de feminismo. Como muller de dereitas que leva reivindicando o papel da muller na sociedade desde ben nova e que ten ben claro que o feminismo non debe ser algo propiedade de ningún partido político, de ninguna ideoloxía, senón pura conciencia de toda a sociedade. Síntome afortunada porque nací nun país cunha constitución que, aunque moitos lles parezca obsoleta, porque ten case 50 anos e a outros non lles gusta, protexe precisamente a igualdade de dereitos e oportunidades de todos, independentemente do xénero, nun artigo considerado como dereito fundamental. Por certo, é curiosa, a Constitución española ten os mesmos anos prácticamente que a dictadura teocrática iraní, pero mentras eles comenzaban a limitar os dereitos das persoas, nós aprobábamos unha norma que respeta a igualdade das persoas e os seus dereitos e liberdades. Como dixen,
Non ocorre o mesmo no país no que se centra esta iniciativa, nin noutros moitos que defende o Bloque Nacionalista Galego. É curioso, defenden moitas culturas que vulneran os dereitos das mulleres. Pero, bueno, é bastante hipócrita as actitudes que están tendo últimamente tanto o Partido Socialista como o Bloque. Tamén, por exemplo, moi cerca, na provincia de Lugo, na Deputación, no meu concello, no Forte de Lemos, vemos como miran para outro lado mentras se están producindo cousas inéditas no meu concello, como que haya unha querela dunha fiscalía dun delito, dun presunto delito de acoso sexual contra o alcalde e se sigan mirando a outro lado con esa tibieza tan absoluta. Señor Bouza non está, pero hoxe falou con moita contundencia de actitudes machistas e lle recomendo que vexa precisamente os plenos da Deputación do señor Tomé da Corporación Municipal. Agora está máis comedido, pero recomendo que vexa como trataba as mulleres. Polo visto, temos todavía que avanzar moito, non só nos os da dereita, non? Xa se ve que todos temos todavía que avanzar. Pero máis teñen que avanzar en países como Irán, como moito máis. Recomendolles tamén a lectura dun artigo no blog da páxina de España da Amnistía Internacional. É un escrito de Adela Alcaraz, coordinadora da estrutura de traballo sobre Irán en Amnistía Internacional de España. Voulles ler os dous textos co que comeza o blog e cita textualmente: imagina que eres unha mujer con unha vida relativamente normal. Vas al trabajo, quedas con amistades, publicas selfies, pero antes de salir debes comprobar si llevas el pelo cubierto y brazos y piernas tapados. De no hacerlo, podría ser detenida, torturada o azotada por no cumplir el estricto código indumentario que impone el Estado iraní. Esta es la realidad de millones de mujeres en Irán desde 1979, agravada por campañas represivas como el Plan NOR y por el uso sistemático de la pena de muerte para aplastar el movimiento Mujer, Vida, Libertad, que desde 2022 desafía décadas de opresión. Por iso, como muller, como deputada do Partido Popular, nos molesta o seu populismo e a súa demagogia en asuntos como estes, porque se levan as manos á cabeza coas condutas do señor Trump, pero non foron capaces de contestar. Señores do BNG, non foron capaces de contestar ou de ofrecer unha alternativa a unha declaración institucional que lle propuxemos desde o Grupo Parlamentario Popular o pasado 27 de xaneiro precisamente para condenar o réxime autocrático iraní que vulnera os dereitos constantemente das persoas e das mulleres. O Partido Popular non ten problema en condenar públicamente aquelas respostas bélicas desmedidas. Fixémolo co Estado de Israel tras os atentados de outubro de 2023 dos que non lles gusta falar, pero nós sí que fomos capaces de condenar esa resposta bélica desmedida. O Grupo Parlamentario amosa a súa preocupación constantemente pola situación do Oriente Medio, en particular no que respecta aos conflitos que ameazan a poboación civil. Este grupo está a favor da vía diplomática para a resolución de conflitos, acorde ao dereito internacional e desexa un pronto alto fogo entre os países involucrados, tal e como di tamén o Consello Europeo. Nós somos capaces tamén de decir non á guerra. Quen está a favor da guerra realmente? Ninguén está a favor da guerra. Ninguén. Europa non está a favor da guerra. Vostedes agora, señora Rodil, sorprendentemente parece que quere condenar a Rusia, pero en marzo de 2022 o BNG impediu que o Parlamento galego aprobase unha declaración institucional en apoio de Ucraína en contra da invasión rusa, negándose a condenar a Putin. E agora veñen dicindo que condenan a Rusia. Pero en que quedamos? Como xa lle dixen, ademais, noutras ocasións, nin palabra de condena dos milleiros de represalias do réxime de Maduro en Venezuela, de éxodo masivo que hai de venezolanos que vivimos na nosa comunidade autónoma pola dictadura de Maduro. Pero, eso sí, en canto ven Trump e parece que detén o señor Maduro, botámonos as mans ás cabezas e a súa xefa de filas tarda nada en sair cun comunicado. Mire, dixo o señor Sánchez hoxe, polo visto, que quen incendia, que non se pode apoiar a quen incendia logo queixarse dos efectos do fume. Pero quen incendia realmente? Non serán quen incendian os que están con dictaduras nos seus países como Venezuela, Cuba e mesmo Irán, vulnerando os dereitos das persoas, encarcelándoas, torturándoas por non compartir a súa ideoloxía, por amor de Deus. Europa non quere a guerra, nin Europa nin nós.
Non só polas mortes dos civis inocentes que existen nas guerras, que sen dúbida é o máis importante, senón tamén polas consecuencias económicas que veñen vostedes de relatar. Agora ben, ningún país europeo, salvo España, obstaculizou o uso das súas bases a Estados Unidos. Vostedes, señorías socialistas, utilizan non a guerra como un eslogan populista, falso e manipulador. España está implicada nas operaciones militares de varias maneiras. E, de feito, Vigo vai presumir de desfile de Forzas Armadas próximamente. Nós somos coherentes, e somos coherentes, ademais, precisamente coas conclusións do Consello Europeo sobre o Oriente Próximo. Somos coherentes realmente co que din. Defendemos os dereitos humanos que están primeiro de nada. Defendemos o respeto do Estado de Dereito, incluindo o dereito internacional. Pero unha brutal dictadura como a de Irán non pode delegar o dereito internacional na súa defensa. Iso pode facer Groenlandia, iso pode facer Ucrania, pero non pode servir de coartada aos tiranos. É vergoñoso que vengan aquí presumindo de Pedro Sánchez de que lidera nada, cando grupos como Hamas, Hezbollah, os Houthis e o propio réximen de Irán o felicitan. Por favor, o Partido Popular condena absolutamente a ditadura teocrática iraniana, que é o que deberían facer vostedes, que non fixeron en ninguna das súas intervencións. En ninguna das súas intervencións. Levan 50 anos de represión. Asesinaron a máis de 30.000 persoas durante o mes de xaneiro. As mulleres especialmente perseguidas, como acabo de relatar, pero parece que lles molesta que falemos dos dereitos das mulleres. Desestabiliza Oriente Medio directamente a través dos seus satélites. Desenvolve un programa nuclear e balístico que é unha ameaza á seguridade regional e global. Exportou o terrorismo, incluso a Europa, a América, apoia a Rusia na guerra en Ucrania. Señorías do BNG, non podemos apoiar unha iniciativa que obvia absolutamente todo isto. É parcial e falta de ecuanimidade, como todo o que traen, dando unha visión absolutamente parcial deste contexto no que se produce o ataque conxunto de Estados Unidos a Israel e Irán. Ademais, parécenos moi grave, a señora Castro foi un pouco tibia con isto de OTAN, do punto 2 e o punto 3. Vostedes pretenden dar as costas aos nosos aliados históricos da OTAN e expulsalos de Morón e Rota. Pero como se lles ocurre semellante cousa? Pero que pretenden? Pretenden rematar un conflito por un lado, pero que España comece un conflito cos seus aliados naturais, históricamente naturais. Porque lle recordo que os nosos aliados naturais non é Irán, por moito que lles pese, non é o Irán o noso aliado natural, é a Unión Europea, Estados Unidos e a OTAN, que son países democráticos que respetan os dereitos das mulleres, porque nós, en os países aliados, podemos sair á rúa como que iramos as mulleres, podemos votar libremente, cada 4, cada 5, cada 6 anos, según digan as súas constitucións. E por eso son os nosos aliados naturais. E por eso, señorías, para concluir, non a guerra, señorías, non a guerra, por suposto que sí, pero tampouco vamos a decir que non vamos a romper coa OTAN e cos nosos aliados históricamente naturais, como pretendan nesta iniciativa. Boa tarde, moitas gracias. Gracias. Grupo autor da proposición non de lei, señora Rodil. Grazas, presidente. Eu voume escandalizada absolutamente, porque o Partido Popular é peor que o de Aznar no ano 2003, señora Varela. É dicir, o dereito internacional é algo que se aplica a carta nos países que lle gustan ao Partido Popular. E ao resto do mundo nin hai dereitos, nin hai liberdades, nin hai garantías, nin paz, nin dereito sequera a vivir, señora Varela. Se lle importase algo ao Partido Popular aos dereitos das mulleres, deixen de manosear os dereitos das mulleres para xustificar bombardeos, deixen de usar os dereitos das mulleres para xustificar bombardeos. Digo eu que o Partido Popular estaría pedindo que bombardeen Arabia Saudí
saudita e la dinastía wahabista. Poden votar as mulleres aí, señora Varela. Un dereito e unha liberdade en Arabia Saudita coa que compadrea o Partido Popular e os Estados Unidos que dá gloria velos. Están matando xente. Digo por non perder a perspectiva do que estamos falando. Están matando xente, están bombardeando un país, están masacrando a poboación civil, están invadindo e ocupando o Líbano, debe estar Hamás allí, bueno, todo el mundo. Están practicando un xenocidio en Palestina e o Partido Popular ven aquí a xustificar eses bombardeos, esa ocupación, esa invasión, a violación do dereito internacional e dos dereitos humanos porque non le gusta el gobierno de los ayatolás. Estupendo, señora Varela, fantástico, fantástico. Vamos todos á Facultade de Dereito ahora ao acabar este pleno a que nos revisen a todos as aulas de Dereito Internacional Público. É un despropósito e insisto que marchamos de aquí eu polo menos bastante máis escandalizada do que me esperaba cando entrei pola porta desta Cámara. Señor Pazos, por favor. Terminemos o pleno en paz. Eso. Terminemos o pleno en paz. Terminemos o pleno en paz e estemos á altura das circunstancias e dos tempos que nos tocou vivir, señorías. O Partido Popular nin está do lado correcto da historia, nin está do lado correcto da historia, nin moito menos do lado do sentir maioritario do pobo galego. Vostedes, señorías, tamén lle digo, non me sorprende o máis mínimo, marcho escandalizada, tampouco traía moita gran expectativa. Non me esperaba nada menos de quen se negou a condenar neste Parlamento xenocidio cometido polo Estado de Israel contra o pobo palestino que non lo veían e eso que non lo retransmitían a todos pola tele, polas redes sociais e ata o denunciou a ONU. Recibiron o alto representante diplomático dese Estado de Israel mentras resoaban as bombas e o xenocidio en Gaza e Cisxordania. E agora, señora Varela, señorías do Partido Popular, veñen aquí a aplaudir cas orellas e a facer seguidismo do trumpismo, do imperialismo e das agresións que violan o dereito internacional no Irán, no Líbano, no Medio Oriente, en Venezuela. Pero vostede como me pode comparar, de verdade, que haxa un proceso electoral que lle pareza a vostede máis ou menos garantista, con que se secuestre un presidente e o leven a outro país. Pero en que mundo vivimos? Na lei da selva, na lei do máis forte, donde non hai normas, donde non hai dereitos, donde non hai un marco xurídico o que nos poidamos a ter, é un absoluto escándalo. O dereito internacional opera en todos os países do mundo, independentemente de si che gusta o réxime que existe neles ou non. Estamos condenados á barbarie, si apoiamos, amparamos ou calamos diante das atrocidades que se están cometendo por parte dos Estados Unidos e Israel. Gracias. Eu digolle unha cousa e con isto remato, señor presidente. Gracias. Co tempo ninguén se vai acordar nin de vostede, señora Varela, nin de min, nin das persoas que estamos aquí. Probablemente non se acorde co tempo, ninguén, nin sequera deste debate nesta Cámara. O que non vai perdonar a historia é quen aplaudiu, é quen jaleou, é que consentiu, é quen calou diante da barbarie sionista imperialista. Cando lle den ao botón, pregúntense do lado de quen queren quedar vostedes cando pase esa historia. Gracias, señora Rodríguez. Bueno, pois suspendemos o pleno ata mañá ás 10 da mañá. Boa noite.